Compostela e somos básicamente unha asociación da universidade que traballa por uns dereitos laborais dignos, tanto de persoas que traballan con contrato como daquelas que traballan sen contrato, que son moitas. E estamos hoxe aquí reunidas para este debate. Vale, pois precisamente facemos este debate e somos conscientes de, a pesar de non estarmos en campaña electoral e, por tanto, os candidatos non van poder pedir o voto, pero, como si sabemos que todas as candidatas se veñen reunindo durante os últimos meses con distintos actores e sectores da comunidade universitaria, pois decidimos darlles este foro para que tamén poidan expornos todo o persoal as súas propostas e podernos tamén facerlles preguntas ao respecto. Tamén somos conscientes de que hoxe pola mañá saiu, como sabemos, a proclamación provisoria de candidaturas e sabemos que a profesora Nogueira aparece como non admitida. Porén, dende a AIC, decidimos que, dado que aínda vai haber un prazo de reclamación e demais e non é definitivo, decidimos tamén non excluirle e darlle voz a expensas un pouco da decisión final da universidade. Moi ben, bueno, pois en máis dilación, o debate vai estar estruturado da seguinte forma. Ben, vai haber unha presentación na que cada candidata, na orde establecida por sorteo agora, antes do debate, vai dispoñer de 2 minutos para presentar as principais liñas e o conxunto da súa candidatura e despois terá lugar o debate por blocos que iremos presentando. Despois haberá unha ronda de preguntas na que, alén das preguntas que nós poidamos ir facendo nos distintos blocos das que nos chegaron da comunidade universitaria, dos do formulario e do Instagram, vos, o público, ides poder facer de forma espontánea preguntas ás candidatas. E remataremos con un período breve dun minuto de conclusións para cada unha delas. Así que, pois, en máis dilación, comezamos coa presentación. En base á orde, procedo tamén a presentar as candidatas, seguindo novamente a orde establecida por sorteo. A profesora, comezo por alá, a profesora María José López Couso, catedrática de Filoloxía Inglesa, a profesora Alba Nogueira López, catedrática de Dereito Administrativo, a profesora Rosa Crujíras Casais, catedrática de Estatística e Investigación Operativa, e a profesora Maica Flores Arias, catedrática de Óptica. Por tanto, teñen aí, como se pode ver, o cronómetro e comeza a profesora López Couso. Moitas grazas a Asamblea de Investigadores de Compostela por organizar este debate. Moi boa tarde a todas e a todos. Ben, o tempo corre e, por tanto, vamos a comenzar. Despois de ocupar cargos de xestión universitaria unipersoais durante casi 18 anos de forma casi ininterrumpida, primeiro como vicedecana, despois como decana, últimamente como vicerreitora, penso que teño coñecemento da institución que me permite dar este paso a ocupar a reitoría da Universidade de Santiago de Compostela, porque quero seguir traballando por unha universidade na que o colectivo sexa a base fundamental, esa base fundamental do progreso que queremos para a nosa universidade. E tamén porque creo nunha universidade que coida das persoas que facemos no día a día que construímos esta universidade, e unha universidade que non renuncia tampouco a súa identidade e tampouco a súa responsabilidade pública. O meu modelo de goberno para a USC, para os vindeiros 6 anos, está articulado ou aséntase en base a 3 ideas principais. Unha primeira, unha universidade gobernable, o que significa decidir mellor con responsabilidades claras e con capacidade real de execución. En segundo lugar, unha universidade menos burocrática, máis eficiente, máis intelixente. Coñezo ben onde somos fortes, onde as cousas se fan ben na USC, e se fan moi ben, pero tamén sei onde hai marxe para melloras, sempre así. Precisamente por iso, porque sei que esta etapa non pode ser, esta seguinte etapa non pode ser de mera continuidade. E unha terceira idea é que unha universidade xusta e responsable. Non podemos, por exemplo, falar de excelencia mentres sigamos tendo na nosa universidade desigualdades internas nin carreras académicas, por exemplo, sin un horizonte claro. En resumo, neste período continuarei impulsando aquelo que funcionou ben durante estes últimos anos, pero cambiarei aquelo no que as cousas non funcionaron tan ben e ainda hai marxe para a mellora e pode funcionar mellor. E iso entendo que non é un continuismo, sino simplemente responsabilidade institucional.
Moitas grazas, profesora Londres. Ben, boa tarde, grazas á Asamblea de Investigadores polo convite, grazas a todas vos por estar aquí e creo que eu debo unha explicación para empezar. Non sei se coñecedes esa cousa que di que moitas persoas pequenas facendo cousas pequenas poden cambiar o mundo. E a verdade é que a exclusión hoxe por motivos formais, por non presentar uns certificados acreditativos das requisitos que exixe a LOSU, requisitos que cumplo, son un símbolo do que falla nesta universidade. No noso grupo de investigación levamos moito tempo traballando sobre temas de simplificación administrativa, sobre atención ao público, sobre todo para persoas vulneráveis. E eu teño unha convicción de que os dereitos, se non se exercen, non sirven para nada. E hai un dereito recoñecido na Lei de Procedemento Común que é a non aportar documentos que están en poder da Administración. Un dereito que supoño que temos sufrido todas e todos en moitas ocasións cando queremos facer calquera trámite na universidade, cando nos presentamos a unha praza e nos piden papéis que xa ten a propia universidade. Creo que non é de recibo que unha institución do século XXI funcione así e me parece que simbólicamente é bastante demostrativo do que está pasando do mal funcionamento da universidade e dos cambios que hai que facer. Ás veces o exercicio de dereitos ten custes persoais, ten custes académicos, vou presentar unha reclamación e vou pasar por debaixo do futbolín, como se di normalmente, e presentar os papéis. Agora ben, se isto nos pasa ás persoas que temos máis visibilidade nun proceso como este, evidentemente cada día lle está pasando a alguén nesta institución e iso é un erro. Pasando a... Bueno, creo que quedanme 2 segundos, adiantarei despois as outras cuestións, pero creo que debía esta explicación inicial. Moitas grazas, profesora Rosconcelos. Nada, moitas grazas á Asamblea de Investigadoras de Compostela por organizar este espazo de debate tan necesario. Eu, antes de contarvos, o que quero é preguntarvos que universidade queredes? No noso equipo, o que queremos é unha universidade que coide dos nosos, en Compostela e en Lugo, das nosas persoas, da nosa lingua, do noso patrimonio, da contorna, do ambiente, do país. Unha universidade que sexa feminista, que sexa inclusiva, que atenda a diversidade e que fomente os valores democráticos. Queremos tamén unha USC que conte coas súas persoas, que as acompañe e, ademais, que confíe nas súas capacidades. Unha USC que conte coa sociedade e para a sociedade e que sea, ademais, un exemplo de transparencia, de rendición de contas e que divulgue e achegue tamén a nosa actividade. Temos que fortalecer o diálogo e a colaboración. Queremos unha USC que innove, que propoña cambios baseados no coñecemento, que modifiquen a nosa maneira de facer tan necesaria, a nosa maneira de relacionarnos, de formar, de transferir. Temos, obviamente, que construir un novo modelo de organización áxil, participativa, transparente, sostible. E queremos, sobre todo, unha USC que avance, que se adiante ás demandas sociais, consolidando unha identidade como Universidade Pública de Galicia e que nos sitúe como modelo na formación das e dos profesionais do futuro. Porque, ademais, nos formamos nunha contorna investigadora de referencia. Por iso tamén queremos unha USC que avance facendo investigación de fronteira en todos os campos do saber. Eu creo que na diagnose dos retos que temos por diante, todas e todos podemos estar de acordo. O relevo xeracional, a intelixencia artificial, o posicionamento institucional. Eu, personalmente, quero devolverlle a USC parte do que a USC me dou, porque, bueno, pois sei sufrir tamén o que é a falta de expectativas, sobre todo nos estadios iniciais, e por iso o que quero é liderar pois unha nova etapa en positivo, un goberno que se fundamenta en 4 piares: innovar, avanzar, contar e coidar. Grazas. Doutora da profesora Maite Flores. Moitas gracias. Eu, igual que o resto das miñas compañeiras, que lles agradece que me acompañen, agradezo vos a todos os que estades aquí por compartir con nos estes momentos e, por suposto, a vos por dar lugar a esta parte. Compráceme especialmente que sexan os mozos investigadores os que sempre impulsan e os que mañá estaredes aquí sentados como nos. Nesta parte, decir que para mí a nosa universidade neste momento é referente no ensino, é referente na investigación, é referente na cultura.
pero nós queremos facer que sexa todavía máis protagonista. E gustaríanos que fose protagonista, non despois de, Rosa decía que comenzaba facendo unha pregunta, nos levamos tempo preguntando ao estudantado, ao PDI, ao PTSAs, cales son realmente as inquedanzas, que é o que quereríamos mudar, que é o que quereríamos mellorar. E fruto deste diálogo, vemos que hai que retomar novamente a ilusión, a responsabilidade, e nós queremos máis. Queremos unha universidade máis moderna e máis eficiente, máis investigadora, máis innovadora, que aposte pola investigación de excelencia, a transferencia, o emprendemento en proxectos estratégicos. Unha universidade máis talentosa, con máis talento. Eso involúcranos a todos. Unha universidade máis centrada no estudantado, que coida a experiencia universitaria, facilite o aprendizaxe e nos acompañe. Unha universidade máis internacional, máis competitiva, que fale varios idiomas, que nos permita situarnos como referente internacional. Unha universidade que sexa máis responsable, máis sustentable e máis comprometida. Por suposto, máis participativa, moito máis humana. En definitiva, queremos que cada un de vos pase a formar parte dun proxecto que é un proxecto compartido. Comprometémonos en calquera caso a ese compromiso. Muchísimas grazas. Ben, pois despois desta presentación comezamos os blocos do debate. Organizaránse todos os 4 blocos da seguinte forma. As candidatas terán 2 minutos, como acaban de ter agora, para expor as principais liñas do tema dese bloco, e despois, durante 10 minutos, teremos un debate que será facilitado, como dicía, polas preguntas que fomos recollendo dende a Asamblea. Ben, o primeiro bloco temático é gobernanza e política económica. Así que, sobre esta cuestión, comeza, sempre na mesma orde, pero comeza a profesora Alba Nogueira e seguirán na mesma orde. Ben, estamos nun contexto que a nivel global, a nivel español, a nivel galego, de cambio nas universidades, donde se cuestiona o coñecemento científico, donde se ataca cando as universidades defenden a paz, donde hai moita precariedade, onde temos unha competencia das universidades privadas moi forte. E eu creo que iso debe implicar cambios non só dentro, sino cara fora. Eu, unha das cuestións que creo, defendina no seu día cando fui un membro do Consello Galego de Universidades, é que temos que cambiar tamén a forma en que nos gobernan desde fora. Defendín daquela que unha vez que se sentaba a Universidade da Banca na mesma mesa que as outras 3 universidades do SUC, había que cambiar a Lei de Universidades e o regulamento de funcionamento, porque non pode decidir outra universidade, ou xa é unha, poden ser máis, o que vamos facernos en titulacións ou o noso plan de financiamento. Creo tamén que temos que cuestionar como funciona a CRUE. A CRUE representa hoxe a todas as universidades e o noso interlocutor co Ministerio, e estamos públicas e privadas sentadas. Esas cousas, temos que mover cousas dentro, pero temos que cambiar as reglas do xogo tamén fora, e teño experiencia neses foros para poder cambiala. Xunto con iso, internamente, eu creo que temos unha universidade que non ten ben dimensionadas as estruturas para as súas principais misións. Temos unhas estruturas raquíticas de doutoramento, temos un área de investigación desmantelada, temos unha estrutura de calidade pouco profesionalizada e pouco ambiciosa. Non temos unha xestión de datos adecuada, ni unha conformación da área TIC que responda aos retos desta universidade. Esas cousas teñen que cambiar. Con respecto á miña equipa de goberno, eu creo que somos unha universidade de 2 cidades e onde as 2 cidades teñen que estar representadas en todos os ámbitos de dirección. Non creo no vicerreitor de Lugo e digo explícitamente. Creo que en todas as vicerreitorías ten que haber persoas de Lugo e de Santiago. Bicampus. Se o vicerreitor ou vicerreitora responsable é de Lugo, estará en Lugo e terá unha xunta de Santiago e viceversa. E esa é a miña aposta para integrar a Lugo e a Santiago no goberno. Profesora... Nada, moitas grazas. Eu, primeiro comentar que toda a estrutura de goberno, a raíz da gobernanza, ten que apoiar unha estrategia na que nos vimos traballando dende fai tempo e coa vista posta no medio e longo prazo. E a teremos que apoiar en plans de accións e en medidas concretas. Un pouco máis adiante, por suposto, anunciaremos o equipo e a composición concreta, aínda que hoxe sí que irei dando algunhas ideas. Temos
un equipo para un proxecto, un equipo de persoas capaz, comprometidas, con experiencia. E como queremos que traballe este goberno? Bueno, pois con transparencia, con escoita activa, con diálogo e fomentando a participación. Eu creo que temos que reactivar o papel do noso claustro como punto para a activación das políticas e a definición das políticas da universidade. E no tocante á política económica, eu creo que o primeiro que hai que dicir é que debemos tela, vale? E para iso, bueno, pois nos sí que contaríamos cunha vicerreitoría responsable neste ámbito, dende onde se marquen as grandes liñas da planificación financiera anual, e hai que ter en conta varios aspectos. O primeiro é que ven aí a negociación dun novo plan de financiamento universitario, vale? No ano 24 este plan achegou 216 millóns de euros ao noso orzamento, e un 64% non, da nosa previsión de gasto. Isto danos unha idea da importancia que ten para a sustentabilidade da nosa universidade que negociemos ben este plan. Temos que reclamar un financiamento adecuado, tanto no estructural como no financiamento por obxectivos. Para isto sí que contaremos co coñecemento experto que temos na casa para poder levar a cabo unha boa negociación. E o segundo, sabemos que dentro do que é a política económica temos actuacións urxentes no marco das infraestructuras, vale? Precisamos dunha planificación de infraestructuras plurianual, con prazos, con cuantificacións, que inclúan tanto estas obras que teñen pois un maior investimento como as actuacións nos centros, as que neste momento sabemos que non chegamos. Muchísimas grazas. Profesora Maite Flores. Ben, pois, no noso caso, seguiremos en seguro unha autonomía universitaria. Estou totalmente de acordo. Temos que traballar en colaboración ca administración, non nos queda outra, pero temos que ter unha independencia total, independencia no plano político. Non podemos facer un traslado do que é o mapa político ao mapa universitario. Faremos notar, axiña, o noso modelo de goberno con liderazgo e responsabilidade, con responsabilidades nidias no seu organigrama, pero ao tempo un goberno que sexa un goberno colaborativo, baseado no diálogo, na corresponsabilidade entre a reitoría, os departamentos, os centros de investigación e todas as partes que estean involucradas na universidade. Habilitaremos canles que faciliten esa achega de propostas, esas canles que agora mesmo atopamos moito de nós que están rotas, que non temos. Manteremos unha continua actualización dos procesos administrativos, no que debemos participar todos, pero na que faremos valer tamén as actitudes, competencias e experiencias do PTXAS. Reduciremos tempos e trámites para liberar recursos na docencia e na investigación e poder dedicarnos a aquilo que realmente nos pon en valor, mediante a modernización e simplificación administrativa que porá en valor a profesionalidade do noso persoal. Elaboraremos no primeiro ano de mandato o Plan Estratégico 2636, é dicir, un plan estratégico plurianual que iremos reavaliando e iremos vendo como dirixir. Farémolo a través de obxectivos estratégicos e accións programáticas para a mellora continuada. Imos crear un comité asesor externo conformado por persoas de prestixio internacional que acheguen novas perspectivas e nos den novas ideas cara onde avanzar. Imos crear tamén e constituir un consello de antigos reitores, porque é vos sempre escoitar o parecer en asuntos relevantes do que pasaron antes que nos. Descartamos que a xestión económica este centralizada na xerencia. Imos facer coordinación entre Vicerreitoría de Economía e a xerencia. Gracias. Ben, antes de darlle a palabra a profesora Trascouso, por cuestións de seguridade, estaría ben que as persoas que se encontran nas entradas e saídas do salón poden ir se queren ao salón de actos, porque aí temos o streaming disto mesmo que estamos grabando, digo, para non oturar, en caso de por cuestións de seguridade, as entradas e saídas do... Igualmente, si levantades a mano aquelas persoas que estedes ao lado dun sitio vacío, así Claro, podedes estar podemos... Sonia. Aquí hai, por exemplo. Sonia, te sei non me E aí, lo anuncio eu. Perdón, espera a que se reconfigure. Será mellor. E así. Os meus alumnos son os que quedan na porta. Se morre, xa non teño que examinar acá.
Moi ben, pois entón, agora sí, ten a palabra a profesora López Couso. Moitas gracias. A seguridade é o primeiro, eso está claro. Ben, nestes ámbitos deste bloque primeiro de gobernanza e política económica, pues, a nosa proposta de goberno non é simplemente unha aposta por unha mellora incremental, non? Sino unha aposta por un cambio de arquitectura institucional, non? Está baseada en unha gobernanza participativa, impulsando transparencia universitaria por todos os beneficios, non fai falta que os comente, todos os beneficios que esta comporta, non? E tamén quería comentar que a estrutura de goberno que a nosa candidatura propón difire de forma sustancial da configuración actual en varios sentidos. Así, por exemplo, inclúe unha estrutura de vicerreitorías máis ampla, mellor organizada e que tamén entendemos que reflicten convenientemente todos os ámbitos fundamentais dunha universidade, dunha USC do futuro, non? Pois dende o estudantado e o persoal, a investigación e a transferencia, a oferta formativa, a transformación digital, a proxección internacional, a planificación estratégica e económica, pero tamén ámbitos como o compromiso social, o benestar, a lingua, a sostenibilidade, etc. É dicir que a nosa proposta de goberno adapta esa estrutura de goberno á estrutura da USC e á súa diversidade real, non? E en todos cada un destes ámbitos entendemos que resulta imprescindible contar con áreas de decisión política, que serían as vicerreitorías correspondentes, que estean debidamente complementadas e debidamente apoiadas con áreas de carácter máis técnico, non? Separadas das primeiras, pero evidentemente con esa imprescindible e esa necesaria coordinación con elas. En este sentido, pois a nosa proposta inclúe, por lo tanto, por poner un exemplo, unha revisión profunda e un proxecto de reorganización da estrutura xerencial actual, a toma de decisións, as liñas de actuación, etc. Deben adoptarse dende a reitoría e dende as vicerreitorías sen prexuízo de que a súa implementación e a súa articulación dependa da xerencia. Gracias, profesora López Couso. Ben, entón agora nos proceder a facilitar agora este debate con preguntas que nos chegaron de distintos membros da comunidade universitaria. Xa tocaron este tema, esencialmente, pero evidentemente hai preguntas bastante obvias. Unha delas, que nos preguntaron como 5 veces, cito, dado o grande peso que tivo a xerencia nestes últimos 8 anos, cal sería o seu modelo respecto ás funcións e atribucións que debería ter a xerencia de ser vostede a reitora? Ou, como nos lo formulou outra persoa da comunidade universitaria, van desxerencializar a universidade. E cal sería a súa proposta para a persoa titular das universidades? Mi disculpa, cantas preguntas vamos ter, digo, porque temos que distribuir 2 minutos e medio. Sí, efectivamente, vamos a distribuir agora 2 minutos e medio por... Pero eso esta pregunta. No. A medida que vayan respondendo, utilizando o tempo que estime pertinente. O sea, pero se nos dis cantas, sabemos máis ou menos canto temos que deixar. Pois... Se hai 4 preguntas, pois é unha ráfaga, pero sí. Sí, vamos a hacer 4 preguntas. Sí. Vamos a hacer 4 preguntas. Vamos a afilar. Sí, porque teñen para contestar. Entón, vamos a hacer 3 preguntas. Unha, a que dixemos cal serán entón as funcións e atribucións da xerencia no noso modelo. Dúas, cal será, esta é fácil, cal vai ser a persoa titular da xerencia. Bueno, esa non, porque non. Sí. E despois, eso, haberá... Imos facendo progresivamente, si... Casi te decía, si nos visto... Non todas son sobre... a xerencia, igual podemos facer unha resposta. Non son todas sobre a xerencia. Pero bueno... ¿Queréis saber las a priori para saber cómo organizar? É que... Como que, non sei, que preguntar... No, esta é... O gordo foi primeiro, pero despois... Imos responder. Son 3 preguntas, a primeira está formulada e repartido o tempo con os primeiros. Son 2 minutos e medio en total. En total para responder as 4? Sí, as 3 preguntas. No, as 4. Cada unha de nós temos 2 minutos. Hai tempo a cada candidato. Cada candidata disporá de 2 minutos e medio para responder a todas as preguntas que se formularon. A todas. A todas as preguntas. 10 minutos. Vale. Entón, mira, se para que outros... Igual
sí que mellor saber todas, porque mellor algunha ten unha resposta curta. Pois entón podemos Non, así. estades de Todas acordo? todas e así... Que se un 2 minutos e medio para responder a todas as preguntas, Eu creo que quizás era sexa mellor saber todas as preguntas por Sí, saber eu os creo que era textos mellor, de sí, cada sí. unha delas. Veña. Pois a primeira xa sabedes, incluíu tamén a persoa que pensase para ese posto. Ben. Sí. Vou facer estas preguntas de corrido. A primeira, dado o grande peso que tivo xerencia estes últimos anos, cal sería o seu modelo respecto ás funcións e atribucións que debería ter, de ser vostede reitora, e cal sería a persoa titular da xerencia. A segunda pregunta é a seguinte. Isto non é a nosa redacción, sempre é a redacción. Vai a USC deixar de funcionar a base de saltarse a lei por defecto e cumprila só por obriga de sentenzas judiciais, co conseguinte gasto de diñeiro público en litixios perfectamente evitables. E a terceira, que relación tería a súa reitoría coa Secretaría Xeral de Universidades da Xunta de Galicia e vai pelexar por conseguir financiamento alén do plan plurianual ou limitarase a subsistir. Ben, pois isto é o que nos dixeron, despois o público terá na ronda de preguntas a oportunidade de facelas preguntas sobre este e outros temas. Entón, se vos parece, seguindo a mesma orde deste mesmo... No, vamos a respetar a orde en cada bloque, para o mesmo para intervención e para... Empezo eu logo. Sí, efectivamente. Vale, estupendo. Ben, con respecto á pregunta do millón. Eu creo que dixen públicamente, non estou de acordo con este modelo de xerencia no sentido de como foi exercido. Sí que sou unha convencida da profesionalización da xestión, creo que nesta universidade cada quen ten unhas funcións e nos debemos dedicarnos a investigar, a dar clases e a facer transferencia e puntualmente actividades de xestión, e sí que creo que o PTXAS ten unha misión importante e creo que o xerente debe ser un PTXAS xestionando o día a día da universidade, pero tamén creo que hai unha dirección política que deben exercer as vicerreitorías. Percibo unha, digamos, creo que hai que restablecer equilibrios internos de confianza no ámbito da xestión e eu percibo incluso reservas por unha deficiencias neste período e, polo tanto, creo que non favorece a ninguén que se adianten nomes neste contexto. Con respecto á cuestión das sentenzas, sou coñecedora delas, incluso o sindicato que representei moito tempo acaba de gañar precisamente unha desas en relación con algún dos programas de recursos humanos. Creo que un dos déficits que temos tamén na universidade é que temos uns servizos xurídicos infradotados para unha estrutura como é a da USC, que manexa moitos millóns de euros e moitos miles de personas, e é un dos ámbitos onde deberíamos reforzar as cuestións, e teño defendido xunto co meu colectivo que a universidade non pode ser un nicho de precariedade. Foi unha intervención que fixen no claustro hai casi 2 anos e é un tema que me preocupa especialmente. Que haxa xente nesta universidade a que non se lle garantizan os seus dereitos laborais, xente que está dando 180 horas de clase por 700 e pico euros, eu creo que debe avergoñar a calquera. Con respecto ás relacións ca Xunta, creo que fun clara na anterior intervención. A ninguén lle pode beneficiar máis que a Xunta, que a USC lle vaya ben e que fagamos ben o noso traballo. Estamos facendo moi ben en moitos ámbitos, pero ten que ser unha relación de igual a igual. Non vamos, polo menos se eu sou reitora, a consentir que se invada a nosa autonomía como pasou cas titulacións de forestais, o mestrado de matemáticas, como pasa con medicina. Non vamos consentir, se eu sou reitora, que a Xunta faga política social a conta da USC, conxelando as taxas que está ben para os estudantes, pero provocando que teñamos menos ingresos e que os ingresos que teñamos son os de 2012 por ingresos de matrícula. Profesora Nogueira, ten a palabra. Nada, moitas grazas. Bueno, unha presentación un pouco da estrutura de goberno, non falei da xerencia, porque eu entendo que a xerencia ten que ter un rol meramente técnico. Ben, a xerencia
ten que, por suposto, apoiar as vicerreitorías, pero ten que ter ese papel únicamente. Nos pensamos tamén que, por suposto, hai que profesionalizar a xerencia e temos vos profesionais tamén na casa e temos que consolidar unha estructura de vicexerencias de apoio que contribúan, por suposto, a reducir esta carga de xestión que todos e todas sentimos, non? No caso das sentenzas do nivel de litixiosidade, isto é algo que que se ven ademais preguntando nos órganos de goberno, que foi subindo nos últimos anos. Eu creo que o que nos temos que preguntar é por que chegamos a ese punto. Por que temos o nivel de litixiosidade que temos? Por que as persoas que traballan na USC a única canle que atopan para obter unhas condicións dignas de traballo é acudir á xustiza? Temos que ter algún mecanismo dentro. E a deriva que se foi nos últimos anos hai que rompela. Eu creo que ven en parte tamén motivada por como se exerceu nos últimos anos un liderazgo que creo que faltou diálogo, faltou entendemento e faltou, sobre todo, comprensión das persoas da casa, das situacións que temos. Sobre a Secretaría Xeral de Universidades, pelexar, cada un manterse no seu rol, pero si ser reivindicativos, ser fortes. O plan de financiamento non é caridade, é a súa obriga financiar as universidades e financialas de maneira digna, que poidamos exercer a nosa actividade, tanto docente como investigadora, en condicións. E, por suposto, que tamén nós temos que facer o exercicio de buscar outras vías de financiamento. Pero na relación, sobre todo, coa Secretaría Xeral, non podemos permitir que nos suplante. Non pode acontecer que se nos chegue unha lista de mestrados e escollede dai o que queredes. Nos, como universidade, temos que poder dicir e temos tamén que saber que queremos da nosa oferta, da nosa estrategia e plantealo e reivindicar. Muchas grazas. Ten a palabra a profesora. Vale, gracias. Bueno, esta pregunta do millón que todos esperábamos, verdad? Falar sobre a xerencia, eu penso que xa públicamente todas manifestamos que este equipo, quizás estes 8 anos, non nos gustou esa deriva para que todo dependa dunha persoa soa, que sea a xerencia. Cales son as competencias da xerencia? Pois digo a LOSU, entón aí témolo claro, son administrativas, son responsabilidades económicas. A única cuestión é que non son responsabilidades só de unha persoa, ten que ser traballando en colaboración e coordinación cun equipo e, por suposto, baixo unha gobernanza e baixo a responsabilidade dunha reitora. Entón, para que quede máis que claro, por suposto que a xerencia, igual que se escoitou aquí antes por outras compañeiras, é un posto técnico. E así tamén eu o quixen ver cando saquei as vicerreitorías e non falei en ningún momento da xerencia. Nunca, ata estes momentos, coñecemos máis quen é o xerente que quen é o noso reitor, verdad? Iso nunca tivera sucedido. Pois, tendo claro que case todos os que estamos nesta sala estaremos nese punto de partida, estou de acordo que a persoa titular da xerencia tampouco me parece que toque nestes momentos. A miña aposta será por alguén que sexa de fora da universidade. Se ben é certo que das conversas que dixen que fora mantendo con moita xente, pois moita xente solicita que sexa alguén que sexa dentro da casa, pois verémolo, pero en calquera caso terá que ser alguén que vaya coordinado e de algún xeito con bo entendemento con todo o equipo, en particular ca Vicerreitoría de Economía. Por iso, penso que tamén isto queda para unha resposta posterior. Respecto aos litixios, pois un hondo pesar. Realmente aquí hai dúas cousas. Por unha parte, como universidade, como institución a que pertencemos todos, isto é un problema que agora mesmo saibamos que temos 3.300.000 euros máis a deber para os próximos anos, pois polo que fose, pero tamén é certo que esas persoas, esos Margaritas Salas que estiveron perdendo esos cartos en financiamento, verdad? Dende eu fui un Parga Pondal nos seus momentos, tamén éramos os que cobrábamos menos das 3 universidades galegas, pois eso que parece que como sempre estivo, está ben, non está ben. Temos que ver como facer, temos que ver como deixar de perder cartos e de perder realmente que a xente se senta involucrada nunha institución e que se senta respaldada e poder traballar. Respecto á Secretaría Xeral de Universidades, decir que eu sí que me comprometo a que sexa quen sexa o que esteña no goberno, poder dialogar, debatir, discutir e gañar para nós, porque nós temos que traballar de forma autónoma e independente. Grazas. Profesores, ten a palabra a profesora Ruscous. Moitas gracias. Bueno, creo que a primeira pregunta respondín sobradamente na miña intervención, na presentación deste bloque, pero se queda algunha dúbida, por reiterar o que xa dixen.
entendemos que ten que haber en todos os ámbitos que mencionei antes, de estudantes, de proxección internacional, de transformación digital, de planificación estratégica, de planificación económica, etc. Ten que haber unha área de decisión política que é residenciada nas vicerreitorías, que teñan esas competencias delegadas da reitora. Pero eso ten que estar apoiado e ten que estar complementado e ten que estar sostido de alguna maneira por áreas de carácter máis técnico que estean residenciadas precisamente nesa xerencia, que é o que lle corresponde por lei. Polo tanto, as funcións e atribucións xa as coñecemos e, evidentemente, esa coordinación imprescindible, porque as decisións que se tomen precisamente nas vicerreitorías en todos eses ámbitos terán que estar articuladas e materializadas por parte desa xerencia que é a que aporta ese expertise, ese coñecemento máis técnico. Que persoa ocupará? Pois tamén reservo non mencionar agora ese nome. Si vai ser alguén da universidade e vai ser un petexás que encaixe precisamente nese perfil máis técnico do que estaba falando, que coordinado con esa vicerreitoría de planificación estratégica ou planificación económica. En relación con a cuestión das sentenzas e demais, estou de acordo con algunhas das cousas que se comentaron, é certo, e isto non é exclusivo dese servizo da nosa universidade, pero sí é certo que é necesario reforzar os servizos xurídicos da USC. Como necesitamos reforzar tamén outros servizos. Temos servizos que están infradotados, que están claramente, que malamente sobreviven nestes momentos, porque estamos, ademais, estamos funcionando cunha estrutura de universidade que se quedou bastante obsoleta. A universidade cambiou moito nos últimos anos, pero mantemos unha estrutura de servizos e de efectivos en cada un deses servizos que realmente non está axustado ás necesidades que temos. Por tanto, temos que reforzar todo iso. E reforzar, obviamente, tamén todos os mecanismos de defensa dos dereitos dos nosos traballadores, tanto sexan PDI como PTXAs. E, por último, en relación ca nosa interacción ca Secretaría Xeral de Universidades, obviamente, defensa da autonomía universitaria. Teremos que loitar moito para ese plan de financiamento e, por suposto, tamén nese novo decreto que ten que sustituir o decreto 222 de 2011 para as titulacións. Vale, moitas gracias. Pasamos entón ao segundo bloco, que sería PDI, Investigación e Política Científica. E neste caso comezaría a profesora Rosa Pujera. Un segundinho, que hai que volver a poñer os... Vale. Bueno, eu querería comezar dicindo que quen non sabe a onde ir realmente sempre está perdido e eu creo que isto foi un pouco o que pasou nos últimos anos, onde esta universidade non foi quen de trazar unha estrategia de investigación para a nosa universidade, algo que nos comprometemos a facer no primeiro ano. E aínda que os resultados foron positivos, porque duplicamos nos últimos 5 anos a captación de actividades de I+D+I, todos sabemos que isto é grazas en boa medida ao esforzo dos grupos de investigación, dos centros e dos institutos, unhas estructuras que temos que apoiar e fortalecer de forma decidida, porque van a axudarnos tamén a xerar valor. En boa medida, tamén creo que todos somos conscientes de que os fondos NextGen foron os que nos permitiron tamén este crecemento, pero eu creo que temos que tamén sacar a lectura de que nos permitiu tamén ver as capacidades que temos na institución. Somos capaces de competir fora, temos moi boas capacidades en todos os ámbitos de saber e isto debería axudarnos a prepararnos para o novo programa marco que está aí no 2028. Para isto, obviamente, temos que fortalecer a nosa estructura de apoio técnico e de xestión ao persoal investigador. Nos xogamos na Liga Europea, somos das primeiras universidades de España en RCs, pero con unha infradotación de efectivos que todas e todos o sabemos nas nosas estructuras e con unhas ferramentas de xestión que non facilitan o traballo de ninguén. Temos tamén, por suposto, que cultivar o futuro. Se queremos chegar aí, temos que establecer unha política de persoal clara cun plan propio de captación e retención do talento que garanta o relevo xeracional, pero que, ademais, dé oportunidades ás novas e aos novos investigadores que se incorporan connosco para que poidan non só iniciar, senón consolidar a súa carreira e ter unhas perspectivas de futuro dentro da universidade. Grazas.
A palabra, profesora Méndez. Moitas grazas. Pois, en canto ao PDI, eu quería decir que non só queremos o apoio de PDI. Realmente o que queremos é apoiar o PDI. Queremos que o PDI poda facer un traballo e que se sinta de alguna forma aliviado e recoñecido polo traballo que se fai. A estabilidade e a promoción é un problema que sufrimos dende hai anos. Eu, cando vou falando con vos, síntome novamente rejuvenecer, é certo, porque volvo a sentirme que exactamente estabades na mesma posición que estaba eu fai algúns anos, porque xa peino canas, onde eu pelexaba por estabilizar. E pelexaba e tiña que escoitar a reitores anteriores, incluso reitores que supostamente eran máis próximos porque eran de ciencias, decirme que o persoal investigador non era imprescindible, que aquí estábamos só para a docencia, non? Entón, iso, pois, para min é como un volver realmente a que todo segue igual e isto temos que cambiar de alguna forma. Temos que reducir a carga burocrática, temos que facer tamén apostar pola seguridade na saúde do traballo, porque vos máis que ninguén sabedes que precisamente todos os investigadores sufrimos moito máis desa parte psicolóxica, de necesidade de atención psicolóxica. Considero, e aparte o demostramos persoalmente, que a investigación é un piar fundamental nesta universidade. Vamos ser inconformistas con todo o que é materia de investigación. Imos apostar, melloraremos a captación, o acompañamento integral cando se solicita un proxecto, non somente na solicitude de proxectos, senón tamén despois no desenvolvemento deses proxectos. Imos facer un plan propio de investigación da propia USC para que axude, por suposto, que aqueles centros que xa acabaron a excelencia e que temos nos recibos os temos que apoiar. Por suposto que sí, tamén temos que apoiar os centros de investigación, pero tamén os grupos pequenos. Temos que identificar aquel que é capaz de subir e chegarse para conseguir a excelencia. Entón, imos facer toda esa aposta por facer unha planificación e un relevo xeracional, por suposto. Gracias. Ten a palabra a profesora López Couso. Moitas gracias. Ben, a nosa proposta en PDI está baseada en varios retos, que algúns deles xa se mencionaron, que como universidade temos por diante, non? O relevo xeracional, asegurar a promoción profesional tamén, reducir a carga burocrática, garantir a formación do persoal, pero tamén incrementar o sentido de pertenza á universidade, non? E nestes ámbitos, evidentemente, partiremos dos logros que se acabaron nestes últimos anos e que son valorados de xeito moi positivo pola comunidade universitaria, en particular, esa política desenvolvida nestes anos de incorporación de novo PDI, con casi 300 prazas de axudante de doutor nos últimos 8 anos, non hai máis que comparar co que viñamos tendo anteriormente, ou pola promoción a categorías superiores de profesorado, con a desaparición casi definitiva desas macrobolsas de acreditados de máis de 200 persoas nalgúns casos. Pero a nosa proposta quere ir un pouco máis aló, pasando desa política de persoal baseada en resolver necesidades inmediatas para cubrir problemas inmediatos a unha política baseada nunha planificación a medio prazo e a longo prazo. O que houve hasta agora estabilizou, pero que ten que vir agora, ten que equilibrar e ten que transformar. E polo que se refire á investigación, unha xestión da investigación moderna, áxil, eficaz. Podemos falar dun plan propio de investigación para apoiar talento, para promover eses investigadores emerxentes, pero tamén quero mencionar que apostaremos pola ciencia aberta, pola ética, pola interdisciplinaridade, por servizos científico-técnicos modernos que apoien o PDI e por unha transferencia tamén que favoreza a áreas que están moi desatendidas nese ámbito como as áreas de humanidades e de ciencias sociais. Grazas. A palabra, profesora Nogueira. Vimos aquí a falar coa nosa trayectoria ás costas. As tres persoas que me acompañan estuveron en 2 dos equipos rectorais anteriores e eu estuve no claustro, ou compañeiros meus do colectivo que pertenzo estuveron no Consello de Goberno defendendo as nosas ideas. Nos defendimos para o PDI, falamos da precariedade no claustro, falamos de que tiña que haber un cambio nos temas da hiperburocratización e do excesivo papeleo que ten a USC. Fixos un proxecto de piloto en Dereito gracias a esa iniciativa miña no claustro que está metido no caixón despois dun estudo de fluxos de traballo. E iso é aval co que eu quero participar nestas eleccións. Pero xunto con iso, temos que falar que non é admisible que a universidade neste período desmontara como desmontou a área de investigación, que eu creo que era un dos tesouros que tiñamos esta universidade en termos de proactividade, de colaboración ca xente e de axuda para que a investigación desta universidade este no sitio onde está.
e a desconfianza que se xerou co Petexás da área de investigación, a mí pareceme que é inadmisible. Creo tamén que no ámbito da investigación tampouco é admisible que se eleven por a porta de atrás debates que son centrais para a universidade. Externalizar a investigación a FEUGA, como estuvo a punto de facerse, ou externalizar a investigación a entes que non son a universidade. Creo que cando hai centros de investigación, como CIMAGA, que preside Rosa Crujeiras, que ten un CIF propio, que ten personalidade xurídica propia, esa é unha decisión central. Eu creo que nunha universidade pública que ten docencia e investigación. E seguimos quitándolle cachos de investigación. O equipo de goberno que pertenece María José Alonso acaba de pagar un estudo... Pertence, son María José Alonso. María José Couso, perdón. Acaba de pagar un estudo para estudiar que a outros centros singulares se lle dé personalidade xurídica propia. Eu creo que ese é un debate central sobre que modelo de universidades queremos, se queremos o das privadas ou se queremos un modelo docente investigador, que non debe ser levado pola porta de atrás, que se debe dar ante toda a comunidade universitaria. Vale, moi ben. Pois moitas gracias. Comezamos entón cas preguntas e de novo vamos a decir as tres para que as saibades e poidades administrar un pouco como os parece. Comezamos con unha pregunta que é un pouco parecida a que fixeran a Zapatero no seu día de cuánto custa un café, e sería que cales pensades que son as retribucións anuais brutas que ten unha P3, unha P6 e unha predoutoral de primeiro ano. E a esta pregunta que nos chegou tamén engadimos nós, si tamén que nos comentedes cal credes que é a porcentaxe de persoas que fan a tese sen contrato dentro da universidade. E, bueno, que nos digades que opinades. P3, P6? No. P3, P6? Bueno, por abreviar. Predoctoral de primeiro ano, con contrato, e porcentaxe de persoas que están facendo a tese sen financiación. Que nos digades tamén a raíz deso, pois que opinades desas retribucións e desas condicións. Por outra banda, tamén vos queremos preguntar se considerades oportuno recoñecer dous perfis diferenciados, por un lado un perfil docente e un perfil investigador que tamén poderían solaparse, que tuveran un recoñecemento institucional equivalente. E neste sentido tamén, se pensades estabilizar a xente só por necesidades docentes ou se tamén contemplades outras alternativas. E xa por último, como seguro que xa sabedes, o convenio do PDI é do ano 2011, redactado en 2010 e previo á aprobación da Lei da Ciencia. A Universidade de Vigo parece que se descolga da negociación dun terceiro convenio colectivo para todas as universidades galegas e queremos preguntarvos se o vosso equipo reitoral estaría disposto a negociar un terceiro convenio propio da USC que contemple melloras nas retribucións e inclúa tanto a persoal investigador como docente. E comeza de novo Rosa. Vale, moi ben. Sobre os salarios de P3 e P6, eu calculo que deben estar por debaixo dos 10.000 euros e que, ademais, se os teño que calificar, eu non me corto en dicir que me parecen miserables. Creo que non podemos ter xente exercendo funcións docentes na universidade nesas condicións. O estudantado dos programas de doutoramento, o novo decreto os recoñece como investigadores en formación. Eu creo que tamén temos que tratar de que todo o mundo que exerce un traballo teña unhas condicións dignas. E sabemos, e además a Asamblea o vides defendendo de fai moitos anos, isto aínda non acontece na universidade. Tense moito gañado, pero queda aínda moito por facer. Sobre a estabilización do persoal, vimos dunha política de PDI que se basea ese relevo xeneracional únicamente nas necesidades docentes. Temos que incluir de maneira efectiva a nosa actividade investigadora, porque tamén está aí, porque tamén é central e tamén é a nosa razón de ser na universidade. Se nos damos conta, nos próximos 5 anos a porcentaxe de xubilación será un 30% maior que nos 5 anteriores e ademais vai estar concentrada en moitas áreas. Non pode ser meramente unha cantidade numérica. Hai que baixar o grao miúdo e ver que acontece caso a caso e como, ademais, podemos tratar de rexuvenecer a noso cadro de PDI, non só a través da incorporación de axudantes doutores, senón tamén a través da incorporación de outras figuras. Formamos talento e non somos quen de retelo. E acabamos de ter agora mesmo, recentemente, os casos dos María Zambrano e Margarita Salas, que os deixamos marchar pola porta, que nos denunciaron e que resulta que agora
Algúns destes perfis son necesarios en moitas áreas. Sobre o convenio de PDI, Vigo descolgouse, sí, pero Vigo ten unhas eleccións no mes de maio. Eu creo que debemos darlle unha marxe porque me parece que é moito máis razoable un convenio das 3 universidades nas que, por suposto, melloremos as condicións e que, ademais, sabemos que o salario do profesorado axudante doutor resulta que aquí está por debaixo do que están as outras universidades ainda estando no marco dun convenio. Eu creo que nos daríamos ese tempo de ver se podemos volver a traer a Vigo á negociación, senón, por suposto, haberá que negociar un convenio propio. Muchas grazas. Palabra. Pois, respecto á pregunta do café, sí, sei cales son os salarios. Pois, mira, non sei con 14 pagas, máis ou menos os P3 están por en torno aos 400, non sei exactamente. Os P6 están en torno aos 500. O que non preguntastes, pero os asociados do campo da saúde están en 300.019. Esos son con euros, porque sí que me parece, pois, triste que despois das conversas que teño con eles fagan a dedicación tanto a dirección de trabajo fin de grado, fin de máster da docencia, ademais, por 329 euros brutos. Entón, eso tamén penso que para incorporar como resposta engadida. Un predoc do primeiro ano pois estará en torno aos 1.200, non máis, dependerá da convocatoria, así que tamén. Sobre o porcentaxe de teses que están sin financiación, pois, desafortunadamente, moitas máis das que queremos. Pero vouche dicir unha cousa, se ese dato lle preguntas a calquera, non nos saberíamos, incluso se lle preguntásemos á propia universidade, porque agora mesmo os investimentos que estiveron facendo en todo o que son as plataformas, as bases de datos e demais, fan que os datos que pidamos non sexan fiables, desafortunadamente. Entón, esa parte tamén teríamos que facer avaliar como teríamos que facer un investimento para que mellorase e podásemos dar ese dato. Sobre facer estabilización docente e investigadora por separado, penso que na universidade o que somos formadores. E facer formadores é incluir as dúas partes. Desde fai tempo se contempla que poida haber xa unha carreira somente investigadora. Eso levo escoitando desde que eu era moza. Desafortunadamente non se chegou aí. Que somente teñamos que ter en conta os criterios de docencia, por suposto a resposta é que non. Temos que ter outros criterios de investigación. E ademais a investigación fai nos pioneiros, se dicía antes, creemos firmemente nesa parte. Podemos destacar tamén pola investigación. En canto ao convenio con PDI, vou dicir o mesmo que Rosa, realmente, 2 meses despois que a nós teremos eleccións en Vigo e vamos dar un marxe de confianza, non imos facer como convenio de medicina, que en canto xa un ten que reflexionar un pouco na casa, directamente xa nos vai Vigo e Coruña e rompe os papéis, vamos dar unha confianza. Eu penso de verdad que o sistema universitario galego podemos falar e podemos ser quen de garantir e que non teñamos as diferencias como pasa cos axudantes doutores agora mesmo. Muchas grazas. Ten a palabra Susana López Couso. Moitas gracias. Ben, empezando polo das retribucións, evidentemente, todas estas retribucións de figuras como P3, P6, asociados e demais, están nuns ámbitos realmente pouco dignos. Sería imprescindible intentar buscar algunha mellora nese sentido. É certo que as limitacións presupostarias e orzamentarias que ten a universidade son as que son. É certo que para poñer cartos nun sitio hai que sacar de outro, porque non temos nestes momentos, digamos, esa saca non é eterna. Entón, no sentido que eu falaba antes de que hai que buscar tamén buscar outras fontes de financiamento para outras actividades que se fan na universidade fora do financiamento estrutural que se vai negociar nese plan de financiamento ca Secretaría Xeral de Universidades. Sobre o número de persoas que fan a teses sen contrato, moitas máis que as que teñen contrato. Sempre foi así. Desgraciadamente, non hai suficientes bolsas a través dos programas estatais, os programas autonómicos, os programas propios da USC, e hai que seguir intentando incrementar ese número. O que sí se pode ir facendo, o que se fixo estes anos, foi proporcionar axudas de outro tipo para que o estudantado que non conta con eses contratos predoutorais poidan, por exemplo,
pois facer estadías no estranxeiro, que poidan participar en congresos internacionais, que poidan, por exemplo, aspirar a ter unha tese convención internacional, cousa que de outra maneira non podería ser. Sobre os dous perfis docente e investigador, se recoñecemos esas dúas figuras, realmente non somos PDI, por lo tanto temos unha pata de docentes e unha pata de investigadores. É certo tamén que dependendo do momento vital e das circunstancias de cada persoa, pode haber persoas que nun momento estean máis escoradas, por decirlo de alguma maneira, hacia a docencia e en outros momentos da súa trayectoria vital hacia a investigación, e por eso non deixan de ser PDI. E temos que apoialos tanto no seu ámbito de docencia como de investigación. E por último, en relación co convenio, confío tamén en que sexamos quen de chegar a algún tipo de acordo entre as tres universidades públicas do sistema. Sempre que xuntemos esforzos, e isto demostrouse nos últimos anos, sempre que hai unha cohesión e unha colaboración e unha coordinación nas outras dúas universidades públicas do sistema universitario galego, somos máis fortes e podemos chegar a máis. Ten a palabra a profesora Noé. Ben, parecen as preguntas estas de Broncano e 400, 700, 1100 e con eso arreglo máis ou menos a primeira parte con respecto ao tema dos predocs. Efectivamente é difícil cuantificalo e hai moitas realidades moi distintas. Tamén temos doutorandos adultos que emprenden o proceso de tese traballando, entón eu creo que é difícil cuantificalo, pero sí que hai algunhas decisións que sí que temos, eu creo que cambiar. Por exemplo, as convocatorias de predoc e postdoc da Xunta, eu creo que hai unha serie de criterios que son impiden a moitas áreas de coñecemento polas liñas estratégicas que hai e polos puntos que lle dan especificamente aos centros singulares. Pode haber xentes con grandes expedientes necesarios para facer investigación en grupos que son super necesarios para facer ciencia básica que non poden acceder, mesmo xente con grandes expedientes. Eu creo que esas teclas témolas que tocar. Con respecto ao tema do perfil docente investigador, e teño aí estudantes meus, eu estou unha convencida de que a docencia e a investigación son dúas patas do noso traballo que debemos defender e que deben ter todas as persoas que traballan nesta universidade. E, de feito, temos grados de dedicación diversa. Por moito que digamos que as plazas se crean con un perfil docente, hai persoas que están dando moitísimas menos clases que outras e as horas docentes equivalentes non as aproveitamos en igual medida as áreas que estamos moi sobrecargadas que outras áreas. É dicir, que hai unha certa intensificación xa na universidade. Pero os que non teñen a pata docente, o CSIC está pelexándose por dar clase nos mestrados, nos sitios donde... Por qué? Porque é a forma de ter os futuros doutorandos e os futuros investigadores. Aqueles centros de investigación que están alleos á docencia teñen perigos de morrer de éxito en pouco tempo porque non teñen a saiba nova para poder nutrir os equipos de investigación cara arriba. E con respecto ao convenio, eu tamén confío que pode haber un convenio, entre outras cousas porque senón se crean dinámicas moi perniciosas para o sistema universitario galego, de estar mirando sempre pola ventana ao veciño de al lado e dicindo este ten non sei que e tal, e creo que non é san para o sistema universitario, dado que somos un sistema universitario. Grazas. Mira, pues muchas gracias. Solo por dar un poco dato, un salario bruto anual de un predoctoral sería alcanzar 9.000 euros máis ou menos, unha P6 serían 14.850 e unha P3 7.425. Con respecto ao dato de persoas, de investigadores predoctorais sen contrato, é verdade que os datos non son moi bons e non é moi fácil establecer un número, pero, bueno, nos collendo datos de persoas con contratos predoctorais versus datos de persoas matriculadas que si están disponibles en USG en datos, eran como algo así como un 91% de persoas en contrato, que non se axustamos pois as casuísticas de persoas que están traballando e que en realidade non lles interesa, pois axustamos que quizá un 85% das persoas que están realizando unha tese de doutoramento e que están traballando o fan de forma gratuita. E, bueno, solo por informar. Aí se me deixas facer unha apunta, que está fora de guión. Pode destacar unha cousa, porque isto nos pasa nos o día a día nos nosos grupos de investigación. Aí tomarías a decisión de non coller a ningunha persoa que estivese sen contrato. Eu penso que nós, como universidades, somos os que temos que formar a xente e darlle a posibilidade de que, cando non ten financiación
porque polas calificacións que tes non as consegue de forma pública, darlle tamén a oportunidade. Temos profesores agora mesmo, voivos docentes e investigadores que no seu día fixeron a teses en financiamento. Simplemente como apunte quizáis fora de guión. Ben, pasamos entón ao terceiro bloco e penúltimo bloco desta parte, dos blocos do debate, que é PTXAs, infraestructuras e servizos. E, seguindo a orde, ten en primeiro lugar a palabra, efectivamente, a profesora Laia. Pois tócame comenzar co bloque máis complexo, porque para falar de PTXAs, infraestructuras e servizos, eu case pediría aquí quizáis algo de picar e vamos falar moito máis de 2 minutos, non? Porque temos moitas carencias nesta parte. Para min, creo que todo o persoal que temos traballado co PTXAs desta universidade man con man apreciamos a súa profesionalidade. O PTXAs é realmente un sector, unha parte fundamental, son as columnas da nosa universidade. Son tan importantes como para manter a institución como calquera outro dos sectores. Entón, está máis que claro que a súa eficacia é espectacular. Nestes momentos, pois, desafortunadamente, están moi desmotivados. E temos que conseguir que se volvan a sentir parte e que cada un de nós nos volvamos a sentir parte desta universidade. Por suposto, apostaremos pola estabilización de promoción do PTXAs, forneceremos itinerarios de carreira profesional, atenderemos tamén ao relevo xeracional, que parece que somente falamos do relevo do PDI, o relevo do PTXAs está aí tamén, vanse xubilar moitos, e temos que ser quen de coller a súa experiencia. E desenvolveremos o que vamos chamar o POPA, que é o Plan de Optimización de Procesos Administrativos, para reducir a carga burocrática, que eles tamén a sufren. Para iso integraremos diferentes bases de datos, programas dos distintos servizos da USC para minorar a carga de traballo. Incorporaremos, por tanto, a inteligencia artificial ao noso servizo para que nos axude a evolucionar. Detallaremos plan de infraestructuras, por suposto, un plan 2636. Falamos de infraestructuras, teríamos que falar aquí moito tempo. Imos comenzar, se me permitides, por Lugo, porque se nós temos infraestructuras que necesita mellora, pois Lugo moito máis. En particular, non somente Lugo, senón o Campus Norte, tamén pola súa distribución, tería problemas. Imos apostar pola Casa do Estudantado. Imos facer a rehabilitación do auditorio de San Clemente. Gracias, profesora Flores. Durante o período de preguntas tamén poden continuar con esta parte. Ten agora, por tanto, a palabra a profesora Alba. Moitas gracias. Ben, pois creo que todos estaremos de acordo en que a USC non funciona sin o PTXAs, e, polo tanto, a nosa proposta é moi clara nese sentido. Un relevo xeracional planificado, atendendo ao solapamento, acompañamento, a xubilación, procesos de promoción profesional transparentes e previsibles, e que ese persoal se sinta como parte fundamental, parte crucial do proxecto institucional. Nas infraestructuras priorizaremos manter, modernizar e facer eficientes todas aquelas estruturas que xa temos antes de promover obras novas, pero garantindo tamén unha planificación equilibrada entre Santiago e Lugo, Lugo e Santiago e os distintos campus que temos en Santiago. E intentando recuperar tamén espazos significados e significativos da nosa universidade, evidentemente, cando sexa económicamente viable, explorando vías de financiamento adicionais ás que xa temos para facer eso unha realidade, pois coa colaboración ca Xunta, cos concellos de Lugo e de Santiago, con concellos limítrofes, etc. E tamén relacionado cos servizos, eu creo que hai que mencionar que non podemos funcionar, non hai investigación, nin hai docencia, nin hai transferencia, se non cuidamos das nosas persoas. E, polo tanto, entendo que o benestar da comunidade universitaria, de todos os colectivos que conforman a comunidade universitaria, e a saúde física e tamén a saúde mental de todos eles non pode ser un asunto secundario, ten que pasar a formar parte do centro da nosa universidade, hai que poñer as persoas no centro. E, evidentemente, para iso fan falta recursos, tenemos que buscalo. Claro, é moi fácil decir que queremos recuperar o auditorio, que queremos recuperar os espazos como San Clemente, pero, evidentemente, as cifras están aí. Temos máis de 5 millóns de euros para renovar, para poñer en funcionamento de novo San Clemente, ou máis de 1 millón de euros para poñer en marcha de novo o auditorio. Evidentemente, todos estaríamos de acordo en que iso hai que facelo, pero os cartos non están.
Couso, ten agora a palabra a profesora Ana. Con respecto ao PTXAS, eu creo que o prioritario para empezar é restablecer un clima de confianza e de respeto aos profesionais que temos na universidade e aproveitar o talento que temos e a capacidade innovadora que teñen moitas das persoas que ocuparon e que ocupan postos na estrutura de PTXAS. Creo tamén que esa remuda xeracional sí que nos debe servir para planificar ben o PTXAS e xa indiquei antes servizos que desde o meu punto de vista non responden ás necesidades dunha universidade moderna. O tema da inteligencia artificial e a xestión de datos, a cuestión da calidade, o doutoramento, a área TIC, o apoio á investigación, incluso un apoio á investigación en proximidade. Eu creo que nas unidades de xestión dos centros debería haber alguén de apoio á investigación para os grupos que non están en centros ou institutos, a cuestión, unha área de recursos humanos como é debido á xestión económica. Creo tamén que é posible xestionar mellor o persoal, que para que unha persoa promocione profesionalmente non é necesario que cambie do seu posto de traballo, que hai outras medidas de estímulo, a carreira horizontal, os complementos específicos que permiten que, estando no mismo posto de traballo, aproveitando as capacidades e aprendizaxe que ten, poida permanecer no seu posto de traballo prestando o servicio que mellor fai e que mellor coñece, porque senón perdemos, desperdiciamos moito talento. E, ademais, na cuestión das infraestructuras, a sustentabilidade eu creo que ten que ser unha prioridade. Temos un campus de Lugo que eu creo que é exemplar na mobilidade interna e un campus de Santiago que é un desastre na mobilidade interna. Creo que temos que recuperar espazos para a xente e para os peóns. Temos que ter, digamos, o benestar ten que ser algo máis global, temos que establecer a unidade de saúde mental que nos manda a LOSU ben dotada, as políticas de igualdade deben ser unha prioridade desta universidade e a vivenda non é un tema alleo á universidade. A universidade ten que ser un actor nas cuestións de vivenda, ten que facer... Perdón. Despois nas preguntas que seguir falando, tengo a palabra a profesora. Bueno, eu creo que todos e todas as que estamos aquí recoñecemos o imenso traballo que fan as nosas compañeiras e compañeiros do colectivo do PTXAS e por iso é preciso tamén darlles unhas perspectivas a elas e a eles. Eu creo que temos que empezar por analizar os perfis profesionais que vai a precisar esta universidade e negociar novos modelos de selección con unha orientación á valoración das competencias. Esta debería ser unha das medidas dentro dun plan estratégico de recursos humanos no período 26-32 que ademais se operativice en 2 plans trianuais onde se planifica a oferta de emprego público e aquí deberíanse recoller medidas para axilizar os procesos de selección establecendo compromisos de execución dun prazo máximo 6 meses, previndo e corrixindo, por suposto, a taxa de temporalidade e anunciando con suficiente antelación para que a xente se poida planificar e, ademais, que asegurar unha concorrencia en igualdade de oportunidades. Temos que incorporar, por suposto, un programa de relevo xeracional, a previsión, a acollida e a mentorización que permita o traspaso de información e que tamén axude a reducir ese estrés na incorporación a un novo posto de traballo, convocar de xeito bianual os procesos de provisión de vacantes e reducir ao mínimo as comisións de servicios, que sexan casos excepcionais, e desenvolver, por suposto, as carreiras, os plans de carreira horizontal de PTXAS e de persoal investigador. No tocante aos servizos, eu xa comentei a situación do ámbito do apoio á investigación, saíron tamén outros servizos, pero eu quixera tamén poñelo foco en outros servizos que resultan críticos, todo o que ten que ver coa nosa xestión económica, tanto en servizos centrais como en centros, como na xestión académica, igualmente en servizos centrais e en centros. Creo que é necesario fortalecer e cambiar unha operativa. Nas nosas infraestructuras, o San Clemente, simplemente por apuntar, os 5,2 millóns de euros é un ingreso extraordinario que recibimos pola devolución do IBE cada ano. Gracias. Entón, vou proceder, ainda que evidentemente poden facer uso deste tempo para continuar exponendo a cuestión do bloque, pero bueno, temos preguntas, escollemos as tres que son así como máis representativas, digamos, e diversas. Son as seguintes. Novamente, a relación non nosa. Pregunta primeira. Xa abonda de normalizar o feito de pasar frío e coller resfriados pola ausencia ou presencia nun horario moi reducido de calefacción en moitos centros. Quixera saber
cal é a intención das candidatas a este respecto? Seguirán promovendo o aforro a costa da saúde do persoal. Ben, despois, teñen previsto algo para mellorar o estado dos campus, estradas, cartelería, negociación cos concellos? E en terceiro lugar, como van solucionar o problema habitacional? Quen empezaba? Na mesma orde que o bloque, neste caso... Imos comenzar. Eu vou facer en sentido inverso ao que propuxestes. Problema habitacional. Ese é un problema moi forte que temos nos todos os campus, non somente aquí. Ese problema que, como apuntaba Rosa, é dicir, habrá planes para facer a rehabilitación do San Clemente. Por suposto que o saberá. Nestes 2 anos que levo traballando desde que decidí presentarme a reitora, xa explorei propostas e xeitos de facer isto. Temos que facer unha conexión cas cidades. Cas nosas cidades, estou seguro que as nosas cidades van a apostar para que os universitarios poidan estar, porque somos parte da cidade e a cidade ten que ser parte de nós. Non podemos investir, como se fixo no San Clemente, pechar as portas e deixar que ese investimento sexa realmente tirar os cartos. Entón, temos que apostar por eso. Haberá formas de facelo. Igualmente, non podemos levar tantos anos con un auditorio magnífico que temos aquí no campus de Santiago pechado. O entorno pois é unha das primeiras cousas que todos nos gustaría mudar. Temos un campus que podería ser precioso e que agora mesmo, quizáis porque non hai as relacións necesarias pois cos concellos, non somos quen de que isto funcione e que teñamos uns entornos bons. Temos que facer que a cidade se sinta parte de nós e que nós sexamos parte da cidade e sempre fomos cidades universitarias, tanto Lugo como Santiago. No que respecta ao frío, pois seguramente eso non sexa aforrar, porque aforraremos nós, eu penso, ata teño as dúbidas de que sexa aforrar, porque facemos mal o quentamento, primeiro quentamos polas mañás a primeira hora e despois deberíamos todos abrir as nosas festras realmente para que o problema de radón que temos encima da mesa e que sabemos que hai datos e que non nos sabemos ou que non se nos deixa mostrar, deberíamos que ventilar primeiramente e despois quentar. Entón, iso é un aforro? Pois non. Non tampouco cando temos que dar as nosas clases cuns abrigos e todos parapetados e que a xente con problemas de saúde enchendo as urxencias sanitarias. Eso non é aforro. Moitas grazas. Ten a palabra a profesora. Pois, moitas grazas. Empezo polo principio, polo frío. Polo frío e polo calor, porque tamén houve queixas en determinados momentos do ano por altas temperaturas en locales varios, non? Evidentemente non son as situacións ideais para un traballador ou unha traballadora estar pasando frío ou pasar un calor excesivo, pero son circunstancias que a veces se dan. Hai que buscar nesa liña de mellorar o benestar da comunidade universitaria, buscar vías de solución para iso, non? En relación co problema da vivenda, eu comentei antes, non? Creo que Santiago e Lugo son cidades universitarias e teñen que seguir sendo cidades universitarias e para iso temos que seguir traballando para incrementar o número de prazas que podemos ofrecer nas residencias universitarias. Este curso fíxose, incrementouse 40 prazas nas residencias universitarias buscando outras vías de solución. A solución do San Clemente, xa o dixen, nós o que pretendemos é precisamente manter e modernizar e mellorar as estruturas físicas dos edificios que xa temos antes de construir outras novas e recuperar espazos como San Clemente, pero evidentemente cando eso sexa viable económicamente. De todos os xeitos tamén hai que mencionar que resolver o problema do San Clemente non vai resolver o problema da falta de espazos nas residencias universitarias, porque estamos falando de recuperar unhas 40-45 prazas aproximadamente en ese edificio. Eso é do que estamos falando. Hai outras vías, como se fixo este ano, para recuperar 40 prazas nas outras residencias. E en relación cos concellos, pois isto precisamente tamén pode ser unha vía de relacións cos concellos. Temos que buscar a maneira de
tanto os concellos de Santiago como de Lugo, e tamén os concellos limítrofes, xa os mencionei antes, creo que tamén temos que botar man das relacións que podemos manter con concellos que están cercanos, que están próximos ás cidades nas que se asentan os nosos campus universitarios para buscar solucións e melloras e formas de colaborar e formas de cooperar nesta cuestión da vivenda, do problema habitacional como doutros, non? Ben, o frío e non só o frío. Efectivamente, traballamos en instalacións, sobre todo os edificios docentes, teñen un déficit de mantemento bastante notable. Falábamos de cano de matemáticas, de usar un secador para secar cables en un aula de informática, se non me equivoco. Temos xente que entra na universidade a que non lle damos espazos, nin lle damos medios de traballo, pasa habitualmente no PDI. Entón, eu creo que esas cousas hai que correxilas. Temos profesores e temos estudantado con discapacidades e temos moitos centros con déficits severos de discapacidades. Eu creo que hai que abordar como están as infraestructuras docentes de Santiago. Con respecto aos estados do campus, comentei antes o de Santiago, comentei que o benestar é que pode, por exemplo, diante da Conchi, o normal sería que houbera 3 papeleras e unhas cantas mesas. E en Lugo non teñen espazos deportivos, non teñen múltiples infraestructuras e tamén dotación de servizos que temos en Santiago. Entón, esas cuestións eu creo que temos que solucionalas e, no fondo, son o chocolate do loro con respecto ao que é o orzamento da universidade. En vivenda, que é un tema aparte que no que traballamos no meu grupo de investigación. Hai un mes eu fixen unha alegación ao Plan Estatal de Vivenda solicitando que houbera unha liña de financiamento para residencias e vivenda universitaria. Non me parece de recibo que se faga un plan estatal de vivenda que está a punto de publicarse e o tema da vivenda universitaria, que non é un problema só de Santiago, sino de casi todas as cidades universitarias, non estea contemplada como unha das liñas estratégicas do plan. E temos que negocialo tamén ca Xunta. As políticas autonómicas de vivenda teñen que investir en vivenda para os universitarios e teñen o mellor que financiar a reapertura do San Clemente. Pero dou un dato. Santiago, en 2010, tiña 1.700 e pico plazas de vivenda e este ano oferzou 960. Perdimos case a mitad das plazas. Por qué? Efectivamente, por procesos de reacondicionamento, de que plazas dobles ou habitacións dobles ahora son simples, pero hai unha perda cualitativa de vivenda. Entón, eu creo que hai medidas que se poden abordar. E digo só algunhas que poden facerse. En Lugo hai 2 residencias da Xunta que están casi todo o ano pechadas, porque se utilizan para acampamentos. Pois o mellor hai que intentar conveniar ca Xunta e abrir esas residencias para os universitarios. E aquí temos unha casa de exercicios espirituais da Igrexa que está en pleno campus, que o mellor hai que intentar facer que nos faga unha cesión e que se use na universidade para usos residenciais. Moitas grazas. A palabra dos organizadores. Bueno, eu empezo por este último punto. Eu concordo tamén co que xa se ten dito, e non podemos permitirnos, coa situación actual, perder ninguna praza de residencias máis. Vimos unha tendencia decrecente, certo que este ano se recuperaron algunhas, tamén a costa de terminar cunha licitación con habitacións na residencia privada que abriron en Galeras. Eu creo que o tempo que tratemos de facer estes investimentos para recuperar as residencias que temos, tamén, o comentaba dentro do plan de infraestructuras, temos que manter as residencias que neste momento están en uso. Sabemos dos problemas que hai no Monte da Condesa, no Burgo das Nacións. Non podemos deixar que se sigan deteriorando as nosas instalacións nas residencias, porque o problema se irá agravando. Entón, isto se traducirá en que teñamos que pechar e volvamos a reducir o número de prazas que ofertamos. Ademais, temos que colaborar coas distintas administracións e, en particular, coas administracións locais na movilización de vivenda. Temos que buscar nos concellos, nos que estamos situados, nos concellos de arredor, aliados para fomentar ese parque público para tamén o noso estudantado, e deberíamos facer un esforzo tamén en apoiar o acceso ao alugueiro dende a universidade. Falaba das residencias, das reformas, no seu mantemento nas residencias, pero tamén saiu a reforma ao mantemento
nos centros docentes. Sabemos que as instalacións que temos, cos anos que teñen, coa falta de mantemento tamén que sufriron, é preciso, nalgúns casos, facer intervencións custosas que hai que planificar no medio prazo, que os centros non son quen de acometer cos orzamentos anuais que reciben. Temos que ter unhas instalacións sostibles, non? Pasamos frío, pasamos calor. Eu, sinceramente, non sei cando aforramos. De feito, dubido que poidamos medir ese dato de aforro, non? O que si podemos medir é a incomodidade que todas e todos pasamos nas nosas aulas, nos nosos despachos e nos corredores das facultades. Sobre o estado dos campus, estamos en Compostela. Temos o eterno convenio aí que non somos capaces de poñernos de acordo co Concello de quen debe manter este campus. Eu creo que aquí temos que apelar á responsabilidade. Temos nos que, como universidade, defender que este campus non pode ser un aparcadoiro da cidade. O campus ten que ser un espazo de convivencia da universidade e de interacción coa cidade. E así o deberíamos propoñer e deberíamos defender ante o Concello. Grazas. Podo facer uso dos 20 segundos que me quedan? Sí. Gracias. Bueno, pois xa por guardei 20 segundos simplemente pois quedaba por partes do programa porque, como vos dicía, este é un tema moi complexo. Eu penso que todos sabemos que temos que facer un inventario dos espazos infrautilizados para dotar a aqueles que teñen máis problemas de espazos e facer espazo. Sabemos todos que hai espazos que se podrían reacondicionar e dar de alguna forma ese servizo. Ben, pasamos ao último bloco, que sería lingua, cultura e extensión universitaria. Comenzaría a profesora López Couso. Ben, pois, lingua, cultura e extensión universitaria, nada máis ni nada menos, non? Pensamos que non son algo accesorio na universidade, senón trátase dunha declaración de principios cando falamos destas tres cousas, non? Porque din o que somos, esas palabras din o que somos, a quen servimos e por que existimos como universidade pública, non? E nos defendemos unha universidade que non se peche en si mesma, senón que se abra á sociedade, ao territorio e á súa xente, porque nos debemos a esa sociedade. En relación ca lingua, pois evidentemente a nosa lingua propia non pode ser simplemente unha opción simbólica, algo simbólico, sino que ten que ser unha lingua viva, útil, en todos os ámbitos de funcionamento da universidade, na docencia, na investigación, na xestión, non? Hai que tomar decisións valentes de políticas de normalización, con recursos, con incentivos e demais, non? En relación coa segunda palabra clave deste bloque, non? Ca cultura, tamén queremos unha universidade que programe, que produza e que lidere a cultura, non? Non podemos reducila a eventos illados, non? Eventos culturais de distinto tipo. Temos que buscar esa cultura que conecte esa creación artística co coñecemento científico, que dea tamén espazo a ese pensamento crítico, á diversidade e á innovación cultural, non? Porque é parte do que facemos como universidade. E a terceira, esa extensión universitaria, bueno, pois pensamos que é un ponte, que é a ponte real entre o que somos como institución e a cidadanía. Non é un escaparate, sin máis, non? Sino que é un proxecto de transformación social. Temos que levar o noso coñecemento, porque nós temos que producir coñecemento e que ese coñecemento sexa útil á sociedade, ir aos barrios, ao rural, as asociacións, coas persoas que nunca pisaron un campus, pero que teñen dereito tamén a unha formación dentro da universidade. E, polo tanto, eu vexo estas tres pezas como pezas, columnas vertebrais, non? De unha universidade pública e aberta e comprometida. Ten a palabra a persoa da María. Ben, son unha docente en galego desde hai moitos anos. Hai uns anos publicaba un chío 2019 que tuve miles de rechíos, un estudante meu que fora a única docente de toda, naquel momento, que lle dera aulas en galego en 2019, en toda a carreira. Entón, creo que temos que acompañar a xente que pode dar o paso, que hai moita xente que pode dar o paso se hai políticas activas de acompañamento ao profesorado que ás veces se retrae porque cree que vai a ser como unha, digamos, unha area no deserto. Este informe publiqueino a Comisión de Normalización Lingüística das tres universidades galegas, encargou hai anos sobre investigación e lingua.
E eu creo que tamén aí podemos avanzar, sobre todo na divulgación do coñecemento. É certo que o coñecemento científico, a investigación, as publicacións están hoxe moi dominadas polo inglés, no meu ámbito incluso polo castelán, pero no ámbito da divulgación do coñecemento podemos facer moito máis. Que Ángel Carracedo dea conferencias en galego, sendo un dos científicos máis prestixiosos do Estado e internacional, fai moito pola nosa lingua, e aí podemos facer avances e acompañar a xente que poda querer dar ese paso. Con respecto ao tema da cultura e en concreto da cultura científica, nós imos levar unha persoa na candidatura que leva promovido un montón de programas de divulgación científica e eu creo que eso é algo que a Universidade ten que potenciar, que están facendo moi ben no campus de Lugo e que eu creo que aquí están facendo ben tamén os centros singulares que podemos mellorar. E é un ámbito que para min é esencial. E tamén unha cousa que me chama a atención é que normalmente divulgamos cara fora, pero non aproveitamos o coñecemento cara dentro. E temos moito coñecemento que podemos aproveitar. Se queremos montar un museo da Universidade, a xente de Historia da Arte. Se negociamos o plan de financiamento, a xente do PTXAS e a xente da Facultade de Económicas que se dedica a eses temas. Se temos temas de eficiencia energética, igual. E a ciencia aberta. Quedoume. Tengo a palabra, profesor. Bueno, Plan de Dereitos Culturais do Ministerio de Cultura baixo as directrices da UNESCO. Este ten que ser o marco onde se sitúa a nosa proposta, que debe contribuir á formación da cidadanía, á proxección social e tamén á construcción de comunidade. Eu creo que temos que entender, e así o fai tamén a UNESCO, a cultura como un dereito, como unha ferramenta de transformación, e temos que descentralizar e recuperar a presenza da cultura nos nosos centros. Precisamos construir, obviamente, unha cultura que sexa inclusiva, que sexa diversa, que sexa accesible e que teña memoria e identidade. Eu creo que vamos tarde e que deberíamos recoller xa a testemunha da xente que fixo posible esta universidade. Falábase de cultura científica. A cultura científica tamén é cultura. Nós o que propoñemos é crear unha unidade de divulgación e cultura científica que, por certo, é a última peza que lle falta a esta universidade para registrar formalmente a súa actividade de transferencia de coñecemento. Temos tamén, por suposto, que activar iniciativas vinculadas á cultura galega. Temos que facer cultura situada para Galicia e de Galicia. E consolidar, obviamente, neste marco tamén o uso da lingua galega como lingua habitual na nosa universidade e prestixiada. Ben, temos que promover isto e temos, ademais, que acompañar a todos os membros da comunidade universitaria, pois neste proceso temos que garantir os dereitos lingüísticos e temos que promover, por suposto, o uso da nosa lingua, que nos identifica, que nos define, e ademais situarnos como referentes na dinamización lingüística. Sobre o noso patrimonio, eu creo que é relevante, é importante que potenciemos tamén a labor dos nosos museos, o Museo de Historia Natural, a Domus do Mitreo, e que deberíamos crear un novo museo de Ciencias da Saúde partindo do Museo de Farmacia, cuxos fondos temos nun almacén no polígono do Tambre. Temos que poñer en valor as nosas xoias, a nosa biblioteca, o noso arquivo e a Biblioteca de América que cumple 100 anos no 2026. Gracias, profesor. Tengo a palabra, profesor. Pois enlazando co que di Rosa, por suposto, o patrimonio histórico da nosa universidade temos que dalo a coñecer porque temos unha universidade centenaria, como ben todos sabedes, pero temos que facer tamén patrimonio científico. Temos que recoller, preservando e servindo a instrumentación que temos repartido por todos os centros, e xa algúns centros, como a nosa Facultade de Física, xa temos ali postos para que se poidan ver. Temos que facer creación artística e cultural, atendendo e dando prioridade ao ámbito galego, que é o ámbito no que estamos, e temos un sistema moi bo, un ecosistema creador propio. En canto galego, por suposto, que ten que estar presente en todas as institucións, debería ser a lengua cada vez máis viva, e temos que facer programas de benvida que inclúan tamén para o noso estudantado esta cultura galega. É moi sorprendente que alumnos que veñen de fora aprendan primeiro galego que o castelán. A min pasoume nas aulas e seguro que a vos tamén. Temos que facer tamén que a USC teña unha presencia internacional. Por que non crear unha marca como teñen as universidades máis prestixiosas como o USC Global? Temos que facer unha política de igualdade proactiva, benestar universitario, como non, atención á saúde mental. E temos que facer unha conciliación efectiva para que o estudantado poda atender a diferentes cousas, incluso a atención a dependentes. Comentamos o asociacionismo. Temos que procurar eses espazos onde os estudantes podan sentir esa vida universitaria que teñen.
Por suposto, bolsas e axudas ao estudo, garantindo a equidade e a igualdade de oportunidades. En canto á transferencia de cultura, como non vou ser defensora dela? Levo 20 anos liderando un grupo activo de estudantes o que lles dou as gracias cada día porque fan ese reparto de cultura para todos, participando en programas como son a enxeñeira en cada un dos colexios. En nos que participamos, facemos chegar a nosa cultura, que é unha obriga nosa, e facemos ver que a posición da muller tamén é moi importante na cultura. Vale, pasamos entón ás preguntas, de novo decimos as tres que serían. Por un lado, en el que falastedes todas as candidatas, queremos saber un pouco en relación á lingua galega, si por un lado pensades sacar prazas de profesorado con perfis lingüísticos, cales son as medidas concretas a tomar para aumentar a docencia en galego, que opinades da implementación das horas docentes equivalentes deste ano por impartir as aulas en galego e tamén en relación ao galego, se credes que a oferta de cursos do Centro de Linguas Modernas da USC en relación ao galego é suficiente. A segunda pregunta sería en relación ás actuacións concretas que pensades realizar en relación ao feminismo e aos dereitos para persoas trans e LGTB. E a terceira e última pregunta sería cal sería o voso posicionamento, o posicionamento do voso goberno en relación ao xenocidio en Palestina. E comenzaría de novo María José. Pois, en relación ca primeira destas preguntas, a lingua galega, como dixen antes, para nós eso, a lingua nos define como universidade do sistema universitario galego. Oferta suficiente para dentro e para fora, para o estudantado, por exemplo, que recibimos a través de programas de mobilidade ou de captación internacional. Nunca é suficiente a oferta que temos, pero creo que temos unha boa oferta que hai que complementar e que hai que asentar, non só a través do CLM, sino tamén en colaboración ca Facultade de Filoloxía. Hai moitos anos que na Facultade de Filoloxía se puxo en marcha un programa, un plan de dinamización, de ensino de lingua, literatura e cultura para estudantes estranxeiros, que está funcionando francamente ben. En relación con a situación en Palestina, creo que o compromiso que ten a USC con ese xenocidio e con esa situación que desgraciadamente se está a vivir, e non esquezamos tamén que está habendo outras situacións tamén complicadas, hai moitas zonas en conflito no mundo. O que se está facendo desde a USC é intentar, dentro das medidas das limitacións presupostarias que ten, incrementar as axudas que ten para acoller estudantado que ten que, desgraciadamente, abandonar Gaza, fundamentalmente Gaza, temos tamén outros territorios, porque non poden continuar ca súa formación ali. Entón, compromiso decidido, desde logo, en relación con ese xenocidio. Non podemos seguir permitindo que pase iso. Perdón? Non sei. Non sei que pasou aí. Non sei, xa me perdí. Que vamos falando? O xenocidio en Palestina. Entón, seguir apoiando as universidades cas que temos colaboración, ademais, en Gaza e nos restos dos territorios palestinos, apoiando decididamente todo o que podamos e seguir acollendo a estes estudantes que teñen que fuxir da súa terra para poder buscar un acomodo noutro lugar, con intención sempre de volver. A nosa formación, a proposta de nosa formación é a que lles podemos ofrecer aquí para que algún día, esperemos que non sexa moi dilatado no tempo, poidan volver ás súas cidades de orixe con esa formación. Xa pasou. Deixamos aí un pouco máis polo tema da batería, pero ten toda a palabra a persoa Nori. Ben, na cuestión dos perfil lingüísticos, a semana pasada tuve unha comparecencia ante o Parlamento Vasco porque van cambiar a súa normativa precisamente sobre os perfil lingüísticos e a idea deles é ir transitando máis cara a un modelo como o noso, que a todo mundo se lle exixa na entrada as dúas linguas e que todo mundo este capacitado. Entón, eu creo que os procesos de acompañamento teñen que ser
xa que todo o mundo ten que acreditalo, despois acompañar para que haxa cambios reais nas aulas. En canto ás horas docentes equivalentes, eu creo que non é solo que computen, sino que haxa un seguimento de que realmente eso está sucedendo nas aulas, porque pode haber incrementos ficticios, o mellor o incremento deste ano de horas de aulas en galego ten que ver con que o ano pasado se empezaron a recoñecer ese esforzo con horas docentes equivalentes. Con respecto ao tema do feminismo, o 25N nos proclamamos unha nota e é un tema, a primeira directora da unidade da Oficina de Igualdade é unha persona do meu grupo e o meu grupo hai especialistas en temas de igualdade que, digamos, son referentes. Entón, non podemos ter unha unidade de igualdade con unha técnica que ni sequera é técnica especialista no tema, é unha C1 e sin ninguén en Lugo. Entón, para facer políticas de igualdade, para empezar, temos que ter unha estrutura de igualdade á altura das circunstancias, que non é o caso. Entón, eu creo que esa sería a primeira medida. Despois, hai outras, por exemplo, facer unha elección de docencia máis equilibrada como que lle propuxen aos estudantes, aos axudantes, en dúas quendas, podendo conservar unha parte da docencia razonable durante 3 anos dun 80% do POD. E iso permite que a xente que está en situacións, digamos, que é máis nova, que ten cargas familiares, poida ter unha certa estabilidade nos encargos que ten. Con respecto ao tema do xenocidio de Gaza, só 4 meses despois de empezar a masacre, o primeiro acto que se organizou nesta universidade, organizámoslo Carmen Montero e máis eu en Dereito, unha comparecencia de Francesca Albanese, organizada pola Rede de Palestina para as universidades, explicando o que estaba pasando. Cando unha boa parte da comunidade internacional estaba calada. A min é un tema que me conmove profundamente, que me parece que as universidades non podemos poder estar alleas a eso, porque dinamitaron todas as universidades de Palestina. Eso foi o primeiro que fixeron, e é intolerable. Muchísimas gracias, profesor Nogueira. Ten a palabra a profesora Cujeras. Bueno, recollo aquí as últimas palabras da miña compañeira. Eu creo que todas e todos somos conscientes de que non podemos seguir tolerando a situación que está vivindo o pobo de Palestina, non só polo que atinxe as universidades, cantidade de xente que foi masacrada, nenos, familias, a xente que se viu obrigada a deixar o seu fogar. Algúnas imaxes que nos chegan, eu creo que a todos nos atravesan, e como universidade temos a obriga de dicilo alto e claro, hai que parar este xenocidio. E nós temos que tamén responsabilizarnos disto. Ben, na parte do feminismo, se queremos feminismo, diversidade, LGTBI, inclusión social, benestar, se queremos levar a cabo políticas efectivas nestes ámbitos, precisamos dotarnos de estruturas que neste momento non temos, pero que sí que temos que ter moi claro que estes teñen que ser eixos fundamentais dentro dos valores da nosa universidade. Temos que dar a todos estes colectivos un espazo, un espazo dentro da universidade, saiban a quen dirixirse, e temos que facerlles a vida máis fácil. A situación que ten o colectivo trans dentro da nosa universidade é tremenda, e seguro que se tedes compañeiras e compañeiros cando vos comentan o non poder usar o seu nome sentido, non verse recoñecidos en papéis, que son as aplicacións, non somos nós temos a obriga de facilitarlles a vida dentro da súa casa, dentro da súa universidade. Galego, perfis lingüísticos. Bueno, a idea dos perfis lingüísticos, isto era unha proposta dentro do plan de accións de normalización lingüística, o que rematou agora, non senón do anterior. Eu estaba na Comisión de Normalización Lingüística, que traballou ese plan, preguntamos reiteradamente que pasaba con esta proposta, non recibimos explicación. Eu creo que, ainda así, o que sí que é importante que fagamos é que poñamos medidas incentivadoras. As HD, por suposto, hai que facer un seguimento, pero se serviu para que a xente se animara a dar a súa docencia en galego, agora acompañémolos, para que fagan ben e para que non decaian, para que isto siga medrando. Temos tamén, por suposto, que atender a eses casos especiais que temos en algunhas áreas onde a docencia en galego é case inexistente. Muchas gracias. Ten a palabra a profesora Flores. Gracias. Bueno,
tamén vou empezar polo xenocidio en Palestina porque quizáis me parece o tema máis relevante e de maior calado que temos. Que calquera persoa ose non manifestar que iso é un xenocidio, para min é unha falta de humanidade. E creo que isto o di todo e espero que todos os que estemos nesta sala sintámoslo da mesma forma. Hai medidas en evolución, estamos tratando de tender lazos coa xente que, os estudantes que traballan en medicina, tamén cos médicos que están en Palestina. Hai comunidades xa e asociacións formadas, de feito, tense recibido, pois non hai moito, solicitudes de colaboración, as que se van a atender e, por suposto, nós, como universidade, acompañaremos todas estas iniciativas. Como non? Penso que eso gustaríame pensar que é compartido de todos os que estamos sobre esta tarima. Respecto ao feminismo, aos colectivos trans e ao LGTB, pois eu vou dicir que penso que agora mesmo os que non nos senten así son conxuntos aillados de xente. É dicir, isto, por sorte, xa non estamos na época do medievo e temos evolucionado moito para que isto sexa unha normalidade, unha integración total. Non é facer ningún esforzo, é dar resposta á nosa sociedade, o que temos nestes momentos. Por suposto que traballaremos aí, defenderemos que non haxa ningunha situación na que a xente se considere fora de sitio por esta situación. Cada vez que un dos meus alumnos ven e me explica que é trans, non me ten por que explicar por que someterse a esa situación. Entón, demos de normalidade, integremos, facemos que sexa algo que está con nós e que nos acompaña. Por que non? Eu falaba vos onte deste grupo de xente que teño que traballa para facer divulgación científica, facemos xornadas de LGTB fai anos, promovemos tamén esa situación. Respecto á oferta que ten o CLM en galego, se é suficiente ou non é suficiente, pois realmente creo que o CLM necesita tamén que lle fachamos unha chega de atención e servicio e potencialos e axudalos, porque non dan abasto. Seguramente non é suficiente, claro que non é suficiente. As horas docentes equivalentes de galego funcionaron? Pois non sei, eu tamén penso que hai que facer un seguimento porque moita xente seguramente marcou que iba a dar as clases en galego. Hai formas de facer, hai formas de potenciar, hai que poñer recursos nesa parte. E despois preguntaba sobre o perfil... Vale, pues xa rematamos todos os blocos e agora o que temos é un apartado de preguntas. Se vos parece ben, deixamos 6 preguntas e 1 minuto cada unha para contestalas. Son preguntas espontáneas, entón, quen queira facer unha pregunta que levanta a man. E neste caso, un pouco, pois facendo inversa ao que se fai habitualmente, queremos darlle primeiro voz a persoas que están en posicións pois, predoutorais ou persoas que habitualmente pois, non teñen tanto espazo. Entón, bueno, levantan a man e se máis de 6, pois, empezaremos a... 1, 2, 3... Bueno, nós temos moitísimas máis, así que non é problema. Vale, pois, por exemplo, comenzamos por aí e tamén despois. Os sería indispensable para facer accesible a vivenda e ademais proporciona un entorno de apoio e bienestar aos estudantes. Perdoa, ponte de pé porque así proxetas mellor a voz, que se che escoita regular. O servizo de residencia é indispensable para facer accesible a vivenda e ademais proporciona un entorno de apoio e benestar aos estudantes. Que accións tomaríades para mellorar a calidade deste servizo? Como faríades partícipes na elaboración das normativas e na toma de decisións aos representantes de residentes, dado que agora mesmo non teñen a posibilidade de votar? Podedes explicar máis en detalle de que modo se rehabilitaría San Clemente e para que se usaría o edificio despois? Por último, queremos convidarvos a que visitedes os centros do sur para que podedes coñecer as súas demandas. Grazas. Vale, cada pregunta comeza unha respondendo e agora comezas ti, Alba, se te parece ben? Vale, e tes 1 minuto para esta pregunta. Ben, nos tempos do reitor Villares, precisamente, digamos que foi cando eu medrei politicamente na universidade, na participación, que estaba no Consello de Goberno, os consellos de residentes tiñan voto, digamos, os residentes tiñan voto se había un consello de residentes participativo, e eu creo que iso é un elemento importante, porque eu creo que a universidade, para o estudantado, é unha escola de participación cidadá, e debe ser tanto as facultades como os centros onde residen.
Eu creo que digamos, nos servizos da comunidade universitaria estamos claramente infradotados, no sentido de que eu creo que ten que haber outros espazos de convivencia. De feito, eu estou convencida de que deberíamos ter espazos, por exemplo, para a práctica musical. Hai moitos estudantes, incluso en algúns centros na escola, na ETSE, é frecuente que no día do patrón toquen pezas estudantes, pero non temos sitios para a práctica musical, para a práctica teatral. Gracias. Recordamos que como son varias preguntas, pois vamos tentar irnos ao minuto. Profesora Cojeiras. Bueno, eu creo que xa comentei, non, o tema do San Clemente dentro do plan de infraestructura sobre a participación dos residentes, non, na gobernanza dos centros. Vimos de aprobar no Consello de Goberno no mes de xullo unha modificación do regulamento do Servizo Universitario de Residencias, onde aparece a participación. O que se nos trasladou é que isto, bueno, pois que fora tamén falado coas direccións, cos residentes. Eu o que creo é que hai que avaliar se isto funciona, se realmente cumpre as vosas expectativas, se vos sentides partícipes do que é a vosa casa, porque a residencia ten que ser a vosa casa. Entón, temos que transformar as residencias en focos de vida, e creo que a universidade debería tirar partido de que estades aí moito tempo, de que facedes a vosa vida nesas residencias, pois para promover outro tipo de actividades, tanto culturais como de dinamización, e, sobre todo, tamén animar a participación na organización e na gobernanza da universidade. Grazas. Profesora Flores. Pois exactamente o mesmo. Realmente a motivación, se non tiveramos estudantes non teríamos universidade. Teríamos outra cousa. Entón, tratarvos dunha forma que vos estades crecer, que vos estades cunha vivenda digna, é moi importante. Entón, que participedes tamén consultivamente e despois tedes a posibilidade de participar con voto para mostrar as vosas opinións. É un sitio onde tedes que crecer na universidade. Todos crecimos na universidade, todos fomos universitarios, algún día estivemos nos vosos postos. É un sitio onde tedes que reivindicar realmente e conseguir estar dunha forma cómoda para crecer na universidade. Se vives ben, podes estudiar mellor. E sobre o San Clemente un pouco tamén o que se decía. Sí que hai modelos, hai formas hai que pelexalo. O que non podemos facer é facer investimentos e despois pechar as portas e tirar eses cargos. Claro que hai formas. Por suposto que non vai resolver o problema da vivenda, pero vai axudar. Non é de recibo termos unha residencia pechada cos problemas que temos de vivenda. Moitas grazas. Ben, eu creo que sobre a vivenda xa falamos antes bastante. Nós o que pretendemos é fortalecer o sistema actual, sistema de residencias universitarias, non? Proporcionándoles, por exemplo, un plan de infraestructuras ou un plan dentro do plan de infraestructuras da universidade ou un plan de infraestructuras específico para as residencias, porque o que temos que mantelo e temos que melloralo. Tanto en Lugo, creo que moito máis en Lugo a veces que en Santiago, porque temos unha situación na residencia Valigai moi complicada, e, por suposto, tamén nas residencias de Santiago. E despois, isto vai vinculado tamén con esta plan de dinamización de participación universitaria no que nos estamos pensando, e ese fortalecemento da participación do estudantado, veña de onde veña, quero dicir, Consello de Estudantado, delegacións nos centros, pero tamén, por exemplo, os residentes das residencias. Creo que temos que facer que todos vos sintades partícipes de crear universidade e de buscar solucións conxuntamente para os problemas que temos, moi nomeadamente nas residencias universitarias. Vale, as seguintes preguntas estaban por aquí. Os que teñan categoría inferior que comenten. Como axudante doutora da Facultade de Dereito, quería saber cal vai a ser a política de estabilización dos axudantes doutores. Imos ter que esgotar os nosos contratos de axudantía ou cal é a vosa opinión sobre o tema? Por rotación, comeza a profesora Rosa.
Non, inicialmente o que pensamos é que non debedes chegar ao final deses contratos, porque ademais sabemos que no vosso colectivo a maioría da xente que está sobrecualificados para un posto de axudante doutor. E entendemos que esta permanencia neste posto de menor rango, de menor salario, o que vos respondería, pois causa unha tremenda frustración que vos limita o acceso a axudas, que vos limita o acceso a complementos e demais. Sabedes que coa LOSU as axudantes doutores pois se plantean como unha especie de tenure track con unha avaliación intermedia, pero nos o que propoñemos é que cada quen poida de maneira voluntaria inicialmente pedir esa avaliación intermedia cando sinta que está preparado para dar ese salto sen ter que esgotar os 3 anos, creo que son os que marca a LOSU para esa avaliación. Esa é a nosa proposta, porque entendemos que, ademais, estades nun colectivo na que moitos, e creo que debe ser o teu caso, non sodes un axudante doutor típico. Pois eu penso que eso é desafortunadamente froito de políticas anteriores nas que hubo consideración total de prazas. Esta praza está mal usada. Esta praza é para a persoa que chegue e que comence e que sexa un doutorado. Estades sobrecualificados, non hai dúbida, non hai dúbida. Entón, a mellor forma de que un traballe, eu decía antes, é que este cómodo no seu posto de traballo, que non teña que estar sempre a procura de ver se o van a estabilizar ou non. Sufrimos eso, síguese sufrindo, decía anteriormente na alguna pregunta. Entón, por que imos ter que esperes? Por que eu tiven que esperar a rematar o meu contrato de Parga Pontal cando estaba habilitada nun goberno anterior? Me dixeron que non había que estabilizar investigadores. Eso non o vexo, o único que produce é frustración, perder tempos que ti poderías estar empregando noutra cousa. Entón, a resposta é clara, non. Se estás acreditado para unha figura se pode sacar as prazas, saberemos tamén nunha auditoría interna como están os presupostos, non imos enganar a ninguén, por que imos ter que esperar? Grazas. Resposta, a situación ideal, non. É certo, e en eso concordo co que se estaba falando, que a figura de axudante doutor nestes últimos tempos na nosa universidade e no resto das universidades do Estado acabouse desvirtuando, no sentido de que é a figura que consideramos como de entrada á universidade, pero que se está convertendo en algo que non debía ser. Se non estou equivocada, creo que máis ou menos nestes momentos está o tempo máximo de sinatura dun contrato está nos 3 anos e 2 meses, aproximadamente. A idea é que ese tempo se poida ir reducindo paulatinamente e con posibles propostas de distinto tipo. Hai persoas que xa están acreditadas, por exemplo, non para PPL, pero sim para unha figura superior, a titular de universidade, a mellor se lle pode dar prioridade. En xeral, no resto de España tamén é certo que están rematando eses contratos. Aquí non se está facendo e a idea é continuar nesa liña de intentar reducir incluso ese tempo de espera. Grazas, profesor Magueira. Ben, efectivamente, eu creo que cando se regulou a figura da axudante, regulouse na LOSU, e eso trasladei na mesa do Ministerio, para unha universidade ideal que non existía, porque era unha figura non de entrada, sino no fondo de media pero de unha década xa de recorrido de carreira universitaria. E iso fai que non é o mismo os salarios e a duración do contrato se as persoas foran persoas de 26 anos que de 39, como está sucedendo nesta universidade de media as persoas que son axudantes doutoras. Entón, eu creo que esa situación sí que hai que revertila e hai que acompañala de outras medidas. Nos propuxemos o noso colectivo no proceso de estatutos, por exemplo, como fan outras universidades, que ten que haber un programa para que esa xente se poida acreditar máis facilmente a titulares, os que non se aplica a transitoria da LOSU, podendo facer estadías no exterior. Hai outras universidades, a Autónoma de Barcelona, que ten un programa específico de mini sabáticos para que se podan tomar tempos e estar en disposición de transitar máis rápido. Gracias. Vale, pois procedemos a básica que outra pregunta. Boas tardes a todos. En primeiro termo, quixera felicitar a todos os candidatos polas súas clarificadoras posicións. Moi brevísimamente xa vou con a miña pregunta.
Hai uns meses, aquí para Reitoral, sorprendeu-nos unha proposta de supresión dos departamentos que atopou o consentimento unánime de todos os directores reunidos en diversas xuntanzas. A miña pregunta é que pensan as candidatas sobre unha eventual supresión dos departamentos? Gracias. Por rotación, comeza a persoa Flores. Sei que é un tema super xugoso, pero o tempo é o que temos, así que todo que nos podamos teñer moitísimo mellor. Pois mira, eu vou te responder a ver na mesma dirección que cando me preguntan sobre o ensino público. Eu teño que dar as gracias porque son un fruto do ensino público, traballo para o ensino público, formei no ensino público, por suposto, respeto ao ensino público. Fun directora de departamento. Fun antes secretaria de departamento. Se non pensase que os departamentos son a ferramenta para poder organizar esta universidade, non tería sido nin secretaria de departamento por máis de 4 anos, nin directora despois. Entón, por suposto, temos que ter unha organización interna que se apoie. Eu voto polos ter os departamentos. Nós temos, no meu departamento en particular, haberá áreas que seguramente non nos precisen, pero temos máis dunha área. Cargar con este traballo de forma que todavía moi nebulosa, digamos, como está plasmado na proposta de estatutos, non o vou apoiar. Eu vou ir por departamento. Gracias. Profesora López Couso. A resposta é moi clara. Creo que os departamentos son imprescindibles para a organización interna da nosa universidade. As áreas, non sabemos tampouco que é o que vai pasar con ese decreto que está circulando por aí en distintas versións, xa vamos por la versión, non sei, creo que ao mellor número 20 ou algo polo estilo, en que van quedar todo iso. Pero é certo que non podemos funcionar de xeito eficaz e eficiente sin unha estructura diferente, non digo a un nivel distinto do que son os centros docentes, de que son as facultades e escolas. Por lo tanto, departamentos, na miña opinión, na nosa opinión, da nosa candidatura, é que debemos manterlos. Evidentemente será o claustro que teña que decidir finalmente como se vai formular todo isto. Ben, eu creo que a pregunta a mí non me parece... Perdoa, non é que é unha pregunta incorrecta. Creo que se formulou este debate dunha forma incorrecta. Que a xestión dos estatutos, formulando como unha pregunta de sí ou non é acertada. Eu creo que os departamentos temos que redefinir as súas funcións, igual que temos que pensar que en estatutos temos que recoñecer os grupos de investigación, que é a estrutura básica da universidade, e teremos que ir redefinindo cales son as funcións de cada unha das estruturas que temos. O que temos é que ter todas esas estruturas coas súas funcións diferenciadas e sin solapamentos. Estes días dixen un exemplo. A nosa comisión permanente a semana pasada fixo un informe para que Ángel Carracedo sexa profesor emérito desta universidade. Non sei hasta que punto é necesario que teña que ter un informe do Consello de Departamento, un informe da Xunta de Facultade de Dereito, supoño que da de Medicina, non sei que. Entonces, eu creo que temos que ir a un procedimento, a un proceso de redefinición das estruturas e de diferenciación das funcións. E aí terán que estar os departamentos, pero terán que estar outras estruturas, terán que estar recoñecidas as unidades de investigación básicas que son os grupos. Gracias. Ten a palabra a profesora. Bueno, Miguel, eu creo que na universidade, cando entramos como PDI, precisamos unha estrutura de referencia. Eu veño dunha área na que damos docencia en 11 centros. Eu este cuatrimestre son profesora en matemáticas e en filoloxía. Cal é a miña referencia? A miña referencia está no meu departamento, non pode estar nun centro. O meu departamento é un departamento multiárea, na que ademais compartimos unha serie de procesos, de dinámicas, e creo que iso é un valor. Pero sí que concordo que temos que redefinir esas funcións que teñen os departamentos. Cando nos vamos aos estatutos, as funcións se nos quedaron atrás, non casan coa estructura nin coas necesidades que temos agora. Eu despois tamén vos animaría que virades xa todas as universidades que foron aprobando os seus estatutos. Non sei se me escaparía algunha, pero eu, de feito, todas as que fun vendo manteñen dentro da súa estructura os departamentos como unidade de aglutinación do profesorado.
Vale, teníamos alguna pregunta máis por aí? E despois seguimos falando. Moitas das propostas que vostedes fixeron hoxe e que levan como bandeira descansan sobre elementos económicos. Todas comentaron que valoraban contemplar novas fontes de financiación. A miña pregunta é bastante concreta. Consideran fontes públicas e privadas? Se nos poden dicir cales fontes de financiación puntuais, como pode ser para proxectos concretos, fontes de financiación estacionais, como pode ser percibidas os fondos Next Generation, ou tamén fontes de financiación basal. Moi ben. Non sei. Penso que cosa. No, Non sei que... Nada, xa estamos perdidos. Ben, eu cando me refería ás novas fontes de financiamento, temos unha serie de oportunidades en convocatorias europeas no ámbito da internacionalización que non estamos aproveitando. No ámbito da internacionalización, pero, por exemplo, tamén no ámbito do cuarto ciclo, poñamos que nos axudarían tamén a captar recursos para accións específicas que nos permitirían liberar orzamento, non? Para poder destinar a outros capítulos de gasto. Se falou xa do tema da vivenda, de distintas axudas que hai a través do Ministerio, a través da Xunta. Creo que estamos moi focalizados sempre en dirixirnos á nosa Secretaría Xeral de Referencia e as demais consellerías, porque a universidade ten unha función social, non? Entón, por que non reclamar en medio ambiente, por que non reclamar na consellería que ten as competencias dentro do rural, por que non reclamar en sanidade, con todo o que temos sobre a mesa e todo o que aportamos. E tamén creo que temos que facer un esforzo en incremento de ingresos. Falaba do incremento en I+D, isto se produce en concorrencia competitiva. Non melloramos tanto no que actividades do artigo 60 en colaboración con empresas. Vale, pois, sí, evidentemente as fontes de financiación poden ser diversas e para saber as fontes de financiación que temos, como ben di Rosa, temos que ter un persoal que este atento a esas fontes de financiamento e non que nos pasen as convocatorias sen saber nin que existen. Entón, hai que pelexalo e hai que traballalo e hai que traballalo da man con. Por eso hai que facer un diálogo tamén cas autoridades. Vale, sexa quen este no goberno, pero eu antes reafirmábame na autonomía e independencia total política. Non podemos ir dun equipo de políticos e non querería trasladar a política á universidade. Entón, tamén temos sobre a mesa agora o plan de financiamento que temos que renegociar, porque ao final temos autonomía pero non independencia económica. Entón, haberá que traballalo en moitos eidos. Para eso, haberá que facer un estudo e unha folla de ruta. Non podemos ir improvisando, que parece que vayamos dependendo do que saia cada día. Moitas grazas. Eu creo que xa o comentei en relación con un dos bloques temáticos anteriores, non? Hai que explorar novas vías de captación de recursos externos, evidentemente están nas convocatorias europeas, e creo que cando concorremos, ademais, como universidade a convocatorias europeas, temos moi bons resultados e temos que seguir afianzando esas solicitudes, pero tamén podemos explorar, hai unha relación que creo que explotamos pouco, e que exploramos pouco como universidade, que é a relación coa contorna socioeconómica, e incluso vías de mecenado e demais. O que é importante que teñamos claramente ese financiamento estrutural a partir do plan de financiamento que temos que renegociar agora próximamente, que nos garanta, que nos permita manter as funcións básicas da universidade, da docencia, da investigación, da transferencia, da difusión da cultura de unha forma estable, e que podamos seguir funcionando, pero necesitamos explorar outras vías. Gracias. Desde hai meses está aberta unha mesa das universidades co Ministerio das Comunidades Autónomas para acadar, por suposto, 1% no gasto universitario. E eu creo que aí deberíamos traballar. Pero hai outras cousas, comentabas ti, si estrutural ou basal ou non.
Eu creo que efectivamente hai unha parte da actividade de investigación, por exemplo, que facemos fundamentalmente concorrendo a convocatorias competitivas, pero que temos que pelexar porque a investigación teña unha certa estabilidade no financiamento e incluso unha continuidade, incluso na que é competitiva, unha continuidade, un enlace no financiamento. Non é de recibo que as axudas de grupos da Xunta pois pasen carencias de 7, 8 meses ou incluso que haxa os problemas de trasvases entre anualidades que hai actualmente. E hai unha cousa que comentaba antes. A Xunta conxelou os prezos de matrícula no 2013 e fixo a gratuita para os estudantes a partir dun determinado momento. Pero a universidade sigue ingresando euros de 2013. Prezos de 2013. E iso son moitos cartos. Vale, xa que a última, como oímos un pouco xa xustas de tempo, pasa a pregunta e se podedes ser máis breves, agradecemos. Más de un minuto. A mí me gustaría preguntar por como ides a potenciar a práctica deportiva. Concretamente, hai moitos clubes pequenos que traballan con nenos, pero que tamén traballan con estudantes. Como, se vos gustaría seguir apoyando, se vos gustaría seguir dándolles facilidades, como por exemplo acceso ás instalacións que para eles é unha gran axuda e gran labor. Toca a min. Pois mira, isto alégrome que me prefagas a pregunta, como se decir, porque é totalmente certo. Penso que é algo que debe ir da man da cultura universitaria ao deporte. Son deportista nata, teño un xemelgo roto agora mesmo, precisamente por xogar un partido, intento xogar todos os días. Claro que sí. Temos que acompañar o que son os estudos, ca parte de deporte. Temos que abrir as nosas instalacións deportivas para o resto da xente. Temos que facer que os que sodes deportistas facedes competición, facilitarvos. Isto xa está en proceso. Eso estou totalmente convencida que é o camiño cara onde temos que ir. Temos que, nesto que a nosa vida universitaria, potenciar todas as facilidades e todos o ben facer que temos dentro. Completamente de acordo en que temos que seguir avanzando nesa relación, como decía antes, ¿no? Esa relación ca sociedade. Todos estes clubes de pequenos que mencionabas ti, ¿no? En todos os deportes, porque temos unha variedade ademais amplísima de asociacións, de clubes pequenos, cos que temos que colaborar, porque esa relación non somos unha universidade pública e temos que proxectarnos máis aló do que é a propia universidade. E creo que hai ademais como se di en inglés, un win-win, non? Que os clubes poden gañar porque poden utilizar instalacións que nós temos e que podemos prestar a cambio de obter tamén algún beneficio para a xente da universidade que fai deporte, non? Non só os deportistas de alto nivel, sino a xente de a pé que practicamos deporte, non? A diario. Eu creo que ten que ser un camiño de ida e volta e, de feito, xa hai clubes que adestran nas nosas instalacións. O meu fillo adestrou moitos anos cando era pequeno nas pistas de fútbol da USC, ou a nosa piscina está aberta a usuarios externos. Pero tamén ten que ser un camiño de volta, por exemplo, en Lugo. En Lugo teñen unhas instalacións deportivas infradotadas e sería bastante normal que fixéramos convenio con instalacións deportivas próximas, a piscina que hai, ou algún centro escolar ou un instituto que hai cerca con pabillóns para poder usalos na USC. É dicir, que esa relación comunitaria que deberíamos ter cas cidades cas que estamos implantados debería ser un camiño de ida e volta. Totalmente de acordo. Eu creo que esa colaboración a temos que manter porque nos axuda a facer cidade, non? Eu creo que é un gusto chegar ao campus e ver o campus cheo de vida, ver os nenos do San Lourenzo, non? Entrenando aquí no noso campo de fútbol. Creo que nos axuda, non? A integrarnos tamén na cidade, a que a cidade tamén recoñeza que lles aportamos algo. Eu agora tamén quixera falar como usuaria do servizo de deportes, vale? É algo que nos temos que mirar. As situacións que se están dando tanto no mantemento das infraestructuras, na organización das actividades. Este cuatrimestre sufrimos moitísimas disfuncións en varias das actividades e creo que
temos que darlle ao deporte, dentro do marco do benestar que perseguimos na universidade, darlle a importancia que merece. Entón, temos que prestarlle atención e controlar exactamente que é o que se está facendo, que ofertamos e facelo nas mellores condicións. Grazas. A non ser que a persoa no veio os autores queran facer uso dos 15 segundos que lle quedan de tal. Vamos a racanear aí. Pois, nese caso, pasaríamos xa a última parte do debate, que sería pois estas conclusións, non? Digamos, ese minuto de ouro no que neste caso en concreto, a diferenza da tele, non se pode pedir o voto, pero sí que convidámolas a que sinteticen aquelas cuestións que tengan que un carácter así conclusivo e sobre a súa candidatura á reitoría, como a última vez comenzou a profesora Flores, pois neste caso comeza esta quenda a profesora López. Penso que non me tocaba a mí, pero non hai problema en empezar. Tal como acordáramos antes, pero da igual. Comezo, non hai ningún problema. Fixeche a última pregunta a ti? Perfecto, sin problema. Ben, pois, eu creo que as liñas estratégicas do noso proxecto de futuro para a Universidade nos vindeiros 6 anos son claras e son asumibles. Hai unha certa dose de ambición no noso proxecto, pero tamén temos os pés na terra e queremos trasladar esa idea de confianza. Primeira, gobernabilidade e responsabilidade institucional. Segundo, foi posto de manifesto nas intervencións, as persoas están no centro do proxecto. A terceira, esa excelencia académica, pero con sentido público. E unha cuarta, que tamén se trasluciu das miñas intervencións, unha USC do país, pero conectada cos retos de Galicia, pero tamén aberto ao mundo, e que continúa avanzando con pé firme, con pé decidido nese proceso de internacionalización. Creo que a USC non necesita moitas máis consignas, senón esa dirección clara, esas decisións coherentes e consistentes. E eu estou disposta, e creo que estou preparada, para asumir ese reto, de liderar ese proxecto conxunto que temos que construir entre todos para os 6 anos. Gracias. Comentábamos ao principio que estamos, para mí, nun momento de cambio e trascendente para as universidades, pola competencia das universidades privadas, polos retos formativos que implica a inteligencia artificial ou os cambios que pode permitir na xestión, pola cuestionamento que hai do coñecemento científico e do pensamento crítico, e creo que temos que prepararnos para ese contexto. O colectivo que pertenzo leva aportando de forma construtiva nos órganos nos que participa e non nacemos da nada, nin vimos a decirvos aquí nada que non dixéramos nos últimos 10 ou 15 anos como as persoas que estuveron nas equipas de goberno anteriores. Defendimos que, cando se discutiu o regulamento de residencias, que se entrara por criterios económicos. Esa emenda foi do noso grupo. Defendimos a loita contra a precariedade no claustro, a autonomía universitaria. Falamos da burocracia e o plan piloto de dereito que se creou foi pola nosa iniciativa. Defendimos que tiña que poñerse en marcha o programa do Kentia. Non estamos aquí dicindo nada que non defenderamos na institución estes anos e queremos seguir construindo a universidade desde aí. Bueno, eu quero seguir traballando pola universidade, se é posible, se teño o apoio como reitora, tanto en Lugo como en Compostela, dende o coñecemento, dende a experiencia, con capacidade de traballo, de escoita e tamén dende a perspectiva de alguén a quen lle queda media vida nesta universidade. Eu creo que, como temos falado e como temos discutido ao longo de moito tempo con moitos dos que estades aquí, todos somos conscientes dos retos que ten a universidade por diante, máis aló de que vos poidamos poñer propostas sobre a mesa planificadas dentro do marco dunha estrategia. Os grandes retos os abordan dende distintas perspectivas e para iso precisamos actuar como colectivo. Precisamos recuperar ese sentido de pertenza, de confianza, coidándonos, contando coas persoas, como xa dicía, contando coa sociedade e para a sociedade e defendendo a nosa identidade como Universidade Pública de Galicia. Grazas. Remata pasando, Susana. Vale, penso que non faría se empregase este minuto de ouro para sintetizar ou intentar sintetizar todo o que estivemos falando neste rato. Vou non aproveitar no seu lugar para darvos as grazas por usar o vosso tempo ben prezado para estar aquí, escoitar as miñas propostas e para
decirvos que esta universidade a min me o deu todo. Eu fixen aquí os meus estudos. Agora tócame a min devolver a universidade. Eu gobernarei con honestidade, con liberdade, con independencia política, con autonomía universitaria, como creo que ten que ser. E fareino ca miña experiencia en xestión, non somente docentes, senón tamén experiencia investigadora, e cunha visión que teño do sistema universitario galego moi detallada. Este proxecto nace para ser un proxecto compartido, un proxecto no que a miña universidade, a nosa universidade, sexa a USC, sexa un sentir común. Moitísimas grazas. Nada, queremos agradecer a todas as persoas que agradecer a todas as persoas que nos achegaxen hoxe aquí a Facultade de Ciencias Políticas, a Facultade de Ciencias Políticas, por permitirnos utilizar estes espazos e, evidentemente, as candidatas da reitoría pola súa boa disposición en todo momento para este debate e por gastar estas 2 horas do seu tempo por darnos unha visión da universidade que queren para os próximos 6 anos. Así que, E a vos por organizar. Un aplauso aos presentadores. moitísimas gracias.